Buenos días, Isidro. Isidro.
Bueno. Sí, perdón. Moi bo día a todos e a todas. Benvidos a esta sesión, este pleno correspondente ao mes de novembro. Vamos dar inicio ao desenvolvemento do mesmo e empezamos, lóxicamente, conforme está establecido o orden do día, non? No primeiro punto, temos a aprobación da acta anterior correspondente á ordinaria do 25 de outubro. Todos la teñen, se non teñen ningunha obxección ou emenda que facer, daríamola por aprobada. Entendo que non, por lo tanto, aprobada por unanimidade. No punto segundo, é a dación de conta da adhesión da Xunta de Portavoces da Deputación Provincial de Ourense ás declaracións institucionales da Federación Española de Municipios e Provincias e da FEGAN con motivo do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres o 25 de novembro de 2024. Efectivamente, a Xunta de Portavoces da Deputación de Ourense, en reunión ordinaria celebrada na data de 25 de novembro de 2024, acordou por unanimidade de todos os grupos políticos da corporación, PP, PSDG, PSOE, BNG e DO, adherirse ás declaracións institucional da FEN e a FEGAN con motivo do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, reforzando o noso compromiso de loita contra a violencia machista, promovendo máis coordinación entre a administración para que as mulleres víctimas reciban a atención e o apoio integral, especializado e que cubra todas as súas necesidades e facendo un chamamento para que se denuncien todas as formas de violencia contra as mulleres. Esta foi a declaración que aprobamos por unanimidade na Xunta de Portavoces o día 25 e da que damos conta únicamente. A continuación, punto terceiro, cambio de data da sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de decembro de 2024 e data das comisións informativas. Ten a palabra Patricia Torres. Grazas, presidente. Bo día a todos. Pois nada, neste mes, como ben sabedes, a época do Nadal, entón, para non facer coincidir, ou neste caso o pleno, con esa época festiva, o que se propón é o cambio das comisións que pasarían o xoves 12 de decembro, convocaríanse o día 9, porque vense despois dun pleno, correspondería ao día 11, pero se fai o cambio o día 12 para que dé tempo a facer a convocatoria. E, por outro lado, o pleno trasladaríase ao 20 de decembro. Nada máis, grazas. Moitas gracias. Grupos por orden. DO? Sí, de acordo. BNG, de acordo. PSOE? Sí, estamos de acordo, non? Vale. Pois entonces xa excusamos votar, non? Ou votamos, sí. Votamos, sí, bueno, pois veña. Vale. Ben, punto cuarto. Expediente número 8/2024 de modificación das bases de execución dos orzamentos vixentes da Diputación Provincial de Ourense. Ten a palabra, neste caso, Marta Novo, a vicepresidenta. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, pois nesta modificación das bases de execución, nesta modificación de crédito, trátase de cambiar, non, ou engadir os concellos que van a ser beneficiarios de un tractor. Como sabedes, había do orzamento para poder comprar un tractor. Como sabedes, hai un convenio coa Xunta de Galicia, coa Consellería de Medio Rural, polo que se levan xa beneficiado, creo que son 48 concellos, e aí siga habindo peticións, e o que vamos a facer con esta modificación é engadir outros 12, que serían as entidades de Sandiás, Celle, Monte de Ramo, Vilamarín, Lobios, Mancomunidade de Terra de Celanova, Beariz, a Mancomunidade de Berín, Ribadavia, Os Blancos, o Barco de Valdeorras e Laza. Estes, por estricto orden de entrada de solicitude desta axuda, e se chega ata Laza, e a partir de Laza pois quedan outros 12 entidades que
todavía están en lista de espera, así que de momento ainda quedan concellos que axudar. E o que quere pois esta presidencia, por suposto, é cumprir con ese convenio que hai coa Xunta de Galicia e neste caso coa aportación da Deputación dese 1.200.000 euros para que estas entidades municipais pois se poidan ver beneficiadas desta axuda. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana? No. BNG? Nada, neste caso o noso voto será favorable. Solicitar efectivamente que eses 12 concellos que quedan aí en lista da garda, canto antes sexa posible, pois que se proceda a dotar os fondos necesarios para poder dar solución a esa necesidade de, en algúns casos, supoño que de adquisición dun tractor e noutros casos de cambiar o tractor que xa teñen, porque algúns agardamos hasta que vai bastante vello e agora xa está a cousa un pouco no intre de desgaste final. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Sí, gracias. Buenos días a todas e a todos. Pola nosa banda tamén vamos a votar a favor, evidentemente. E simplemente recordar ou decir que a nos constanos que, por exemplo, Vilar de Vos ten solicitado ese tractor e non aparece aí nese listado de dependentes. Non sei se habrá que... Na lista da garda. De agarda, dependentes, dixe. Sí, exacto. Venga. Sí, vamos a dar lectura ao que hai xa pendentes tamén. para que non haxa ninguna duda, Entonces os que están pendentes que están todos por orden de entrada porque se lle exige para que non haxa ningún problema que se soliciten por sede electrónica e teñan fecha de entrada para que non haxa dudas. Sí. Sí. Bueno, gracias polo apoio á modificación e os que quedan pendentes, o último, como dixen, Laza, sería a Mancomunidade de Santa Águeda, Carballeda de Avia, Llariz, Padrenda, Chandresa de Queixa, Vilar de Santos, Poua de Tribes, O Carballiño, Vilar de Vos, Carballeda de Valdeorras, Verín, Xunqueira de Ambía, Porqueira. A día de hoxe os que temos que posiblemente as algún máis aínda, dende que se sacou este que era listado. Rairiz de Veiga. Pode ser, non o sei. Aquí o que teño... Igual entrou nos últimos días, pero bueno, van por orden de entrada rigurosamente. Eu creo que están completos que temos ahora mismo que entraron por orden. Vale. Non hai ninguna intervención máis. Entonces procedemos á votación, non? A favor? Vale. Queda aprobado. Siguiente punto do orden do día sería o quinto, non? Sí, aprobación inicial do Orzamento Xeral da Deputación Provincial de Ourense e do Organismo Autónomo INORDE para o exercicio 25. Aquí temos temos varias cousas. Primeiro, o tempo que mo modificarán será de 15 minutos en lugar de 8. E despois temos, hai enmendas do BNG, unha totalidade, outra parcial, e a emenda tamén do Grupo Popular. Vamos no orden, no tempo que ten cada grupo, pois defende evidentemente o orzamento, as emendas e todo o que tiña que facer, vale? Pois hai un segundo turno de 8 minutos e así. Entonces, poñemos, porque son 15, non? Cambiamos aí ou se non temos que calcular, pero bueno. Unha aclaración, como é o sistema de votación? Porque a verdade que non o teño claro. O sistema de votación é primeiro votar a emenda a totalidade, lóxicamente, porque se pusen as emendas parciais e votar o presuposto. Sí. Bueno, doulle, vamos empezando. Vale. Para a defensa do orzamento ten a palabra Marta Novoa. Moitas gracias, presidente. Bo día de novos. Bueno, pois trátase de debater agora mesmo pois o orzamento para esta deputación para o próximo ano 2025, un orzamento histórico que supera por primeira vez a barreira dos 100 millóns de euros, concretamente 100.000 euros, unha subida de 9 millóns de euros que corresponde con un total dun 9,42% máis.
Eu vou a ir desgranando un pouco por enriba cada un dos capítulos, igual que fixemos na comisión, para bueno, pois que todos os presentes e todos os grupos que xa tiveron, por suposto, ou teñen a súa disposición o expediente ao completo. E antes de comenzar a miña exposición, quero dar as gracias a todos os departamentos desta Deputación, dende Secretaría, Intervención e todos os directores de área por a colaboración con este grupo para a realización deste proxecto de orzamentos que vai a satisfacer, por suposto, na maior medida as necesidades de esta corporación, desta institución, en todos os servicios que presta e, por suposto, como función principal a atención aos concellos da provincia de Ourense. En primeiro lugar, o capítulo de persoal para este ano 2025 ascende a un total de 39,8 millóns de euros, que supón o 37,90% do peso sobre o total de 205 millóns de euros de orzamento. Isto é unha baixada en peso, en porcentaxe, do 2,19% con respecto ao ano 2024. Eso sí, con respecto ao ano 2024, incrementase en 1,3 millóns de euros, un 3,45%, motivado fundamentalmente pola actualización dos salarios dos traballadores pola normativa aprobada polo Goberno Central. Quero destacar neste punto o coste de 3 servizos moi importantes que se dan desde esta Deputación e que non ocorre así nas outras Deputacións de Galicia. O coste de persoal adscrito á recollida do lixo, incluída a Seguridade Social, por suposto, ascende a 4,4 millóns de euros. O coste de persoal adscrito ás zonas verdes, incluída a Seguridade Social, 829.732 euros. O coste do persoal adscrito a vías e obras e o parque de maquinaria, 11,3 millóns de euros. Se sumamos estes totais, dan 16,52 millóns de euros, que é un 41% do total do coste do persoal. Polo tanto, quero destacar aquí que esta Deputación ten este coste de persoal do 37,90%, incluindo todos estes servizos que noutras Deputacións non se dan e, dende aquí, sí. A plantilla de funcionarios que temos a día de hoxe nesta Deputación ascende a 262 funcionarios, con 70 prazas vacantes e 13 interinos. As plazas que se van a crear neste orzamento que vamos a aprobar hoxe neste pleno son 22 prazas, 18 de promoción interna e 4 totalmente novas. Nas ofertas de emprego que estamos en tramitación agora mesmo, a OPE do 2022, a OPE do 2023 e a OPE do 2024, hai convocadas un total de 36 plazas, que se lle sumamos estas novas que se van a crear, quedan só sin cubrir 12 prazas. Esas 12 prazas non se poden amortizar porque corresponden a prazas de personal que se foi xubilando neste último ano, algunhas que están cubertas por personal interino e algunha excedencia que tamén está cuberta por personal interino. A plantilla de personal laboral desta Deputación para o ano 2025 constará de 458 plazas, 77 prazas vacantes e 20 interinos. Créanse neste orzamento 10 prazas novas, 7 por promoción interna e 3 de nova creación. Nas ofertas de emprego que temos na actualidade estánse a tramitar 55 prazas nas OPEs do 2022, do 2023 e do 2024. Se descontamos as das nova creación, que son 10 máis estas 55 prazas, volven a quedar outras 12 prazas vacantes que, insisto, non se poden amortizar. Son plazas correspondentes con xubilacións dos últimos meses e algunhas irán na OPE deste ano 2025. Son prazas necesarias, tales como legoeiros, chóferes, conductores, axudantes de obras, operarios e outros chóferes operarios do lixo que son necesarias. Entonces, con isto, quero xa adiantarme responder a emenda do BNG que fala da detracción de coste de persoal que, insisto, pretende quitar máis de 1 millóns de euros, 1,3 millóns de euros, que non pode ser porque estas plazas que lle acabo de decir, eles ou vostedes, se non despois me poden correxir, pero se basaban nas plazas vacantes, as plazas vacantes non se poden amortizar. Por outro lado, as plazas vacantes non costan 1,3 millóns de euros, por suposto que non, pero ademais non se poden amortizar porque son plazas que se van a poñer en funcionamento e que son necesarias. Ademais, a execución do orzamento desta Deputación no capítulo de persoal supera o 90%. Polo tanto, tampouco, superando o 90%, tampouco se pode detraer estas cantidades deste capítulo.
O capítulo 2 de gastos correntes. Os gastos correntes en bens e servicios para o funcionamento dos distintos servizos da entidade, que a súa vez, por suposto, axudan os concellos, así como as retribucións aos órganos do goberno. Supoñen un total de 25,7 millóns de euros, o 24,40% do peso do total dos 105 millóns de euros. E tan só sube un 0,16% en peso máis que o ano 2024. Si sumamos os capítulos 1 e 2, a porcentaxe total en peso con respecto ao orzamento de 2024 baixa un 2%. As partidas destacadas nos gastos correntes son o Servicio de Medio Ambiente, preto de 8 millóns de euros, a Vías e Obras, Parque de Maquinaria e Cooperación, 4,18 millóns de euros, a Cultura, 3,3 millóns de euros, a Deportes, case 1 millón de euros, e a Benestar, Servicios Sociais, 1,2 millóns de euros. O capítulo 4 de transferencias correntes, que son as consignacións necesarias para facer fronte ás obrigas derivadas das subvencións de gasto corrente da Deputación, de carácter imprescindible para o funcionamento, por exemplo, do INORDE, do Consorcio de Incendios ou do Consorcio de Aguas de Valdeorras e, por suposto, o Plan Cooperou de gasto corrente, ascenden a un total de 21,74 millóns de euros, o 20,69% do peso do total do orzamento, que son 105 millóns de euros, un 1,23% menos en peso que o ano 2024. O incremento en porcentaxe con respecto ao 2024 é do 3,28, un total de 691.096 euros. As partidas destacadas neste capítulo son o Plan Cooperou, con 10,8 millóns de euros, que ten o compromiso absoluto de subir ese millón de euros como o presidente desta institución se comprometeu o pasado ano. O fomento do deporte, 1,16 millóns de euros, a acción social, a concellos, o SAF e a novas accións desta Diputación e de distintas entidades, 2,3 millóns de euros. O GES, o Consorcio de Incendios e Salvamento, 3 millóns de euros. O INORDE, 2,4 millóns de euros, que tan só sube 31.000 euros. O capítulo 6, que son os investimentos reais, que son as consignacións destinadas para as inversións da propia Deputación. En 2025, 9,8 millóns de euros, que supón o 9,41% do peso sobre o total dos 105 millóns de euros, que é unha subida dun 4% en peso con respecto ao do 2024. En millóns de euros sube 4,73 millóns de euros, casi o doble que o ano 2024. Aí está a aposta pola mellora en inversións en augas e medio ambiente, 3,2 millóns de euros, as vías provinciais, 4,5 millóns de euros, que no que vai de mandato teño que darlles o dato de que levamos invertido nas nosas vías un total de 10,5 millóns de euros e aí continúa a aposta deste grupo de goberno pola mellora das nosas vías provinciais. En parque móvil e maquinaria 680.000 euros, en cultura e deporte 756.000 euros. O capítulo 7, que son as transferencias de capital, son as consignacións destinadas ás obrigas de actividades das subvencións en materia de gastos de capital, concretamente o Plan de Cooperación no que respecta a obras e servicios municipais. O Plan Cooperou, 7,2 millóns de euros. En total, o Plan Cooperou para este ano 2025 18 millóns de euros, 1 millón de euros máis que era o comprometido no pasado orzamento no que estamos ou no que temos hoxe en vigor, que se negociou e que se dixo, que se acordou que se subiría 1 millón de euros cada ano e ese compromiso está acadado. O capítulo 3, gastos financeiros, 150.000 euros igual que no 2024 e o capítulo 8, activos financeiros, 300.000 igual que no 2024, que se corresponden, son as consignacións necesarias para facer fronte ás obrigas derivadas dos anticipos concedidos ao persoal. Eu, para rematar nesta primeira intervención, quero destacar que este grupo de goberno trae uns orzamentos realistas, estudados e comprometidos co cometido que debe ter unha deputación, axudar aos concellos da nosa provincia e, por conseguinte, os veciños e veciñas de Ourense. Uns orzamentos que superan a barreira dos 100 millóns de euros, 105 millóns de euros, para mellorar a vida dos ourensáns. No ámbito dos servizos que prestamos, insisto, non o fan así outras deputacións de Galicia, como son os servizos de recollida de lixo de zonas verdes ou das brigadas de vías e obras, no ámbito tamén dos servizos sociais, ese apoio á axuda a domicilio, a teleasistencia ou os programas de natalidade e, por suposto,
a máxima do apoio aos concellos, ese plan cooperou íntegro dende o mes de xaneiro para que os concellos da nosa provincia se poidan planificar e conten desde o día 2, ou non que é festivo, pero desde o día 2, coa seguridade de que dende esta Deputación van a ter unha cantidade consignada fixa da que poderán dispoñer dende principios de anos. Recordamos que no que levamos de mandato se levan asignado os concellos desta provincia 35 millóns de euros entre o plan Cooperou e subvencións nominativas con criterios totalmente obxectivos, insisto, obxectivos acordados con criterios como son, por exemplo, o de poboación. Apostamos tamén por duplicar a partida de inversión, sobre todo nas nosas vías provinciais, ata chegar aos 9,9 millóns de euros no ámbito da mellora, como decía, de mellorar as vías provinciais e os servicios no campo tamén do medio ambiente e no servizo de augas. En definitiva, eu creo que non hai moita excusa para poder apoiar estes orzamentos que van directamente ao apoio aos concellos con eses 18 millóns do Plan Cooperou, que era, un criterio que aquí, non digo nesta legislatura, pero xa antes desta se perseguía absolutamente. No ano pasado, no orzamento deste ano 2024, se fixou un criterio que se mantén ese criterio pese a todo e non se deixa prácticamente partida para subvencións nominativas, que era outra das críticas que había tamén nesta casa. Así que, pola miña parte, agardo as súas intervencións. Espero que estes orzamentos saian aprobados, porque sería bo ou é bo para toda a provincia de Ourense. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra Democracia Ourensana. Muchas gracias, señor presidente. Ya pasó un año, qué rápido pasa el tiempo. Y en el anterior pleno, en el pleno de los presupuestos, lo defendió mi compañero e incluso amigo Armando Ojea. Y dije yo, ya sabéis que a mí una de las cosas que más me gusta en esta vida es plagiar y copiar. Y dije yo, pues mira, voy a coger todo lo que dice el señor Armando Ojea y lo voy a decir yo. Probablemente nadie se entere. Pero como... ¿Y por qué iba a hacer eso? Pues porque son unos presupuestos muy continuistas. Salvo, es verdad que se han mejorado algunas cosas y lo que sea, pero sigue la misma estructura. Y son unos presupuestos que no nos gustan. No nos gustan, me imagino que cada partido político quiere hacer el suyo. Eso es lógico y natural. A todos nos gusta lo nuestro y lo de los demás siempre tienen pegas. Entonces, ¿por qué no nos gustan? Pues llevamos un año diciendo por qué no nos gustan estos presupuestos, porque nos hubiera encantado eliminar el INORDE, porque creemos que se gasta mucho dinero en publicidad, porque se gasta mucho dinero en un teatro principal, porque se gasta muchísimo dinero en Manzaneda, lo de Meisa, y hay muchos gastos en cultura que nosotros haríamos las cosas de forma totalmente distinta, diferente e incluso mejor. Pero bueno, como eso es nuestra opinión, pues probablemente es una opinión más. El Bloque tiene la suya, el PSOE tiene la suya y ustedes tienen la suya. Y ustedes están ahí y son los que gobiernan. Entonces dije yo, vale, voy a hacer... no sé si sabéis que en Estados Unidos cambiar de trabajo es muy común. Por lo tanto, se dice, el primer día siempre se le perdona a todos sus fallos. Se le dice, hey, es mi primer día, vale, perdona. Entonces estos son mis primeros presupuestos. Así que si cometo errores y fallos, espero que lo tengan en cuenta. Como todos ustedes van a sacar cifras, números y estas cosas, yo lo primero que se me ocurrió es que hay un dicho en la divulgación científica que dice cada fórmula, cada ecuación que tú pongas en tu libro te quita 1000 lectores como mínimo. ¿Qué quiere decir esto? Bueno, todos nosotros creo que no sabemos perfectamente cómo son aquí los presupuestos, tenemos las cifras, sabemos los números y todas estas cosas, pero la gente, si hay alguien que es capaz de tragarse uno de estos plenos de la Diputación, primero habría que darle una medalla y luego no creo que, salvo los que estamos aquí, sean capaces de hacerlo. Entonces voy a intentar explicar nuestra opinión de estos presupuestos de una forma un poco distinta, si me lo permitís. Y voy a ir por el lado más positivo de esta cuestión, que es, vale, no te gustan nuestros presupuestos, dice el PP. A ver, pero ¿vosotros cómo lo haríais? Pues haríamos bastantes cambios. No sé si sabe que nosotros, tanto en el Concello, hacemos cambios que para mucha gente son radicales, pero que en el fondo están funcionando.
porque lo peor que se puede hacer es mantenerse en los mismos errores, porque se ve claramente cómo va la provincia, va hacia atrás. Entonces, si sabemos cómo es el desarrollo de esta provincia, que va perdiendo población, que va perdiendo trabajo, que va perdiendo futuro, jóvenes, va perdiendo de todo, pues habría que hacer, al menos intentar cambiar para encontrar algo que solucionase ese problema. ¿Y qué iba a decir? Siempre traigo las cosas escritas, luego las improviso. Pero bueno, cuando me puse a mirar los presupuestos de la Diputación, como soy bastante, perdonad que presuma de mi ignorancia, dije, bueno, los voy a comparar. Y me puse a compararlos con los del Concello. Y estaba mirando, y les pongo un ejemplo, estaba mirando, oye, aquí en contingencias, la Diputación solo gasta 300.000 euros. Esto a mí me parece muy poco, no sé qué, no sé tanto. Fui a mirar, nosotros gastamos menos. Lógico, porque nosotros tenemos menos población, tenemos... Bueno, era una cosa que se podría más o menos comprender. Pero como también anduve preguntándole a la gente que sabe muchísimo más que yo sobre presupuestos, sobre diputaciones y sobre concellos, hubo una frase que me encantó, que dijo, oye, ¿tú qué estás haciendo? Pero tú... ¿Cómo se te ocurre andar comparando con el concello? Eso es como comparar a un soltero con un casado. Entonces dije, vale, perdón. Y me puse a comparar, pero a comparar con las demás diputaciones, en concreto con la Diputación de Lugo, porque la Diputación de Lugo es la que más se parece a la nuestra, aunque tiene un presupuesto de 130 millones, es más o menos la que se parece. Y además está gobernada por el PSOE. Y una de las cosas que me hizo gracia es que allí los del PP le echan en cara al PSOE lo mismo que el PSOE, lo mismo que hace el PP aquí, y el PSOE se lo echa en cara y el bloque. En fin, esta es la política. Nos echamos en cara todo lo que hacemos, depende de dónde está. Porque, no sé si lo saben ustedes, los seres humanos somos seres circunstanciales. Probablemente yo, si estuviera en el PSOE, estaría defendiendo esto a lo mejor con otra perspectiva. Pero bueno, y ya para acabar al menos este primer rollo, le diré que nosotros cómo organizaríamos la Diputación. Yo creo que la Diputación tiene un problema grave, a mi entender, que es lo de solteros y casados. ¿Pero quién es el soltero y el casado? El casado son los concellos, que tienen una cantidad de competencias y están muy atados sus presupuestos. Y la Diputación podía liberarse muchísimo más, que eso es lo que yo creo que debería ir por esa onda. La estructura que generaron aquí la familia Baltar es una estructura para mí muy obsoleta, muy anticuada. Y la Diputación, que es verdad que a nivel burocrático es muchísimo más rápida que nosotros, yo creo que también es porque tienen unos funcionarios excelentes y eso le permite una rapidez y movilidad muy grande, pero también se ha atado a unas estructuras que les impiden tener una mejor inversión. Por ponerles un ejemplo, la Diputación de Ourense es la única diputación que tiene un taller mecánico, que tiene toda una estructura para arreglar las vías de comunicación, las carreteras, los caminos y todas esas cosas. Es la única diputación. Y eso es, aunque no os lo creáis, un peso muy grande para esta diputación. Yo una de las cosas que haría, perdonad que digo yo, me refiero a mi partido, sería externalizar la gestión de la conservación de la red viaria. Nosotros tenemos 1.800 kilómetros y nos resulta muy problemática. Sin embargo, la de Lugo tiene 4.217 kilómetros y lo solucionan muchísimo mejor que nosotros. Es una estructura que nosotros poco a poco deberíamos de ir cambiando. Pero como tampoco me gusta hablar mucho, diré más cosas en mi próxima quenda. Muchas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra Bénega. Eu, despois do que acaba de decir o voceiro de Democracia Orensana, acordáseme un profesor que tiña en filosofía que nos explicaba técnicas para decir moitas cousas sin que ao final acabáramos sabendo exactamente nada do que dixo, non? Pero bueno, é así. De feito, non sei exactamente se está a favor ou en contra ou é medio pensionista, ainda que pode ser todo o contrario do que eu estou pensando. Bueno, con respecto aos orzamentos, nós efectivamente presentamos unha emenda á totalidade, sí, pero creo que vostedes tamén o poden recoñecer, era unha emenda que seguramente, se non pensaran que os seus orzamentos iban a sair co apoio ou simplemente deixándoos pasar de outras forzas políticas,
nos houberan chamado porque considero que era unha emenda absolutamente razonable e negociable. Estamos a falar, efectivamente, dunha emenda que movía 6 millóns de euros nun total de 105 millóns e que non comprometía en absoluto a viabilidade desta Diputación. E máis, no que sí que podo concordar co que acaba de decir o voceiro de Democracia Orensana é que son uns orzamentos efectivamente continuistas e que non dan, na nosa humilde opinión, resposta ás necesidades dunha provincia que sigue nese estado de aletargamento perpetuo e devecendo en poboación e unha poboación cada vez máis avellentada. E o mellor sí que efectivamente, e neso tamén podo concordar con Rafa, a Deputación debería de ser, cando menos, un coaxuvante nesa fórmula para rexenerar esta provincia e que nos convirtamos no que de verdade creemos que temos potencial para ser. Doutra banda, tamén yo digo sinceramente, considerábamos que estes orzamentos que nos iban a traer a aprobación este ano iban a ter unha aposta bastante máis importante a nivel dese plan Cooperou, dese incremento aos concellos. Eu, sinceramente, o creía que iba a ser así. E máis, despois das modificacións de crédito que temos visto este ano, pensaba que para esta Diputación non habería ningún problema en executalo deste xeito. Incluso se non deixalo nas bases de execución para o ano que ven, como se fixo o ano pasado ao respecto do plan Cooperou. Pero non foi así. Foron a mínimos, foron a ese millón de euros de compromiso que xa viñan arrastrando do ano anterior. Pero non fixeron ningún esforzo a maiores nese sentido. E isto está reflexado nos orzamentos, non? Eu, no que dice a voceira do Partido Popular, é certo, son uns orzamentos de récord, pero aí casi están vostedes felicitando o señor Sánchez, porque, ao final, eses orzamentos de onde veñen? De onde veñen? Dos orzamentos do Estado. Home, é así. Básicamente dos impuestos de todos. Claro. No, pero vostedes sacaban peito porque nos íbamos a 105 millóns de euros. Pois os 105 millóns de euros é verdad, son pagados polo conxunto dos españois e a través dos orzamentos do Estado chegan á Diputación. Me refiro a que non é que aquí haxa unha operación máxica por parte da Diputación que de repente conseguiu 105 millóns de euros. Veñen de onde veñen e basicamente son de transferencias correntes do Estado. E máis, en principio serían 89 millóns de euros os que de ali veñen, vamos, eu non estou dicindo nada que non este nos papéis. E incluso unha cousa que dixo vostede ao final me chamou a atención, porque de alguna forma nos viña a dar a razón. Fíxese, vostede comentábanos que no ano 2023, na execución do ano 2023, en concreto foi casi o 92% o grado de execución do capítulo 1 de gastos de persoal. Claro, tendo en conta que son 35.291.000 euros, aí quedou de remanente unha partida de en torno a 2.800.000 euros. Esos, se vamos ao 92%, facemos a conta e, home, ou fago eu malas contas e, non sei, algo de matemáticas estudiei, ou me salen, eso, en torno a 2.800.000 euros que daban para cubrir. Despois vostede nos explicou as outras plazas e tal. Insisto, en calquera caso, no xeral, sinceramente creo que a nosa modificación era perfectamente asumible ou cando menos negociable. E esta vez non foi o último día, metímola, como vostedes ben saben, con bastante tempo previo. Entendemos que hai cousas efectivamente que non se corrixen nestes orzamentos, non? Ese continuismo que imbrinca nestes orzamentos e vostede decía tamén que o tema das axudas nominativas é certo, nesta ocasión van dúas, pero todos sabemos que quedan abertas a porta, e máis, en algún caso, sendo absolutamente necesario, e así o decimos, porque votamos de menos algunha das nominativas, non? Por exemplo, as das universidades, as das fundacións, que entendo que siguen comprometidas a través das bases do orzamento. Pero, bueno, todos sabemos que ao final deixamos partidas abertas a cero e que despois esas partidas, lóxicamente, se van a ir completando, efectivamente, coas nominativas, aínda que hai, nese sentido, un cambio de cromos, de criterio, asumir a palabra criterio, no cual esas nominativas quedan
aletargadas hasta as modificacións de crédito e pasamos agora mesmo a incrementar unha partida que tamén é necesaria, que é a das estradas provinciais, a de vías e obras, que iso o ano pasado viuse incrementado directamente a través das modificacións de crédito e non a partir do orzamento. Pero, bueno, máis ou menos as contas siguen indo polo mesmo camiño, ou esa é a nosa humilde opinión. E nós entendemos que é necesario facer ese cambio tamén na transparencia desta institución no sentido das nominativas, porque non vemos que se plantese ningún avance no que sí que reclamamos o ano pasado, e vostedes saben, non solamente o ano pasado, sino ao longo de moito tempo, en que ese criterio que se ten ido establecendo a nivel de concellos se vexa tamén reflexado para asociacións, institucións, clubes, etc. E aquí, efectivamente, non observamos ese cambio cara que existan tamén unhas políticas de distribución de fondos con criterios obxectivos para ese outro ámbito tan importante na nosa sociedade. Tamén, aínda que vostede dixo que efectivamente se está traballando sobre as OPEs anteriores, o ano pasado nos comentaron vostedes que para o 2025 teríamos unha nova RPT, que creo que está a ser demandada polos traballadores, creo que sí, que eso foi así, e a día de hoxe aínda non a temos, e iso tamén nos permitiría un pouco clarificar o que comentaba o voceiro de Democracia Orensana, de que efectivamente é necesario para esta institución no século XXI que arrastramos en boa medida políticas do século XX e que hai postos que efectivamente teñen máis que ver con políticas do século XX, políticas caciquís claramente, que con políticas do século XXI en donde hai moitos postos que seguramente poden ser perfectamente eliminados e outros creados por necesidades da propia estructura moderna dunha diputación do século XXI, que xa saben que nós efectivamente non somos moi partidarios das diputacións, pero unha vez existen, pois haberá que tratar de que sirvan para mellorar a vida da cidadanía, non? Despois tamén, fai menos de un mes trouxo aquí, non fomos nós os que o trouxemos, e máis, nós participamos outro día no Consello do INORDE e levábamos unha emenda de modificación dos orzamentos desa institución. Pero entendemos que unha vez se trasladou isto, se aprobou maioritariamente no pleno, tamén se podía ter feito un esforzo por parte do grupo de goberno para tratar de trasladar esa vontade mayoritaria do pleno, que sabemos que non é un aforo directo de partida, sí, algún aforo, porque claro, nos aforramos, por exemplo, o Consello do INORDE ou a Presidencia do INORDE, hai cousas que sí que nos aforraríamos. O persoal, evidentemente, habría que subsumilo nesa partida orzamentaria de persoal da propia Diputación, pero despois entendemos, sinceramente, que o que en líneas xerais fai o INORDE se podería perfectamente asumir desde esta propia institución. Por eso, no ánimo de mellorar e de facer unha línea propositiva que, insisto, entendemos que podría ser perfectamente tido acollida como un punto de partida para modificar este orzamento, xa digo, neses cativos 6 millóns de euros que propoñíamos, podían ter feito algún xesto cara a esta proposta, pero, entendemos que xa haberá outros compañeros de viaxe que os acompañen nesta formulación que nos plantexan hoxe. Nós o que si propoñíamos era incrementar ese plan único, ese plan que operou, asignándolle 21.710.000 euros en vez de os 18 millóns que vostedes nos plantexaban, e nun camiño que aínda creemos que ten moito percorrido a maiores deses 21.710.000 euros, pero que sempre entendemos que eso permite que a Diputación efectivamente colabore con aqueles concellos, especialmente con os máis pequenos, no ánimo da suficiencia económica destes. Vostede decía unha cosa que é certa, e que aquí se dan unha serie de servizos desde a Diputación, como son o servicio de lixo, que efectivamente axudan os concellos desta provincia, pero tamén lle digo que, claro, se os concellos desta provincia tuveran a dotación orzamentaria, por exemplo, que lles dá o Concello da Coruña aos seus concellos, o mellor non lles facía falta esa axuda, porque xa sei que xogan en outra liga, pero é certo que
é certo que eles teñen unha capacidade de aportación económica moi superior á nosa que lles permite, evidentemente, traballar en outra línea distinta que seguramente, se a Diputación lle dice que os chama para facer esta colaboración, que digo que aquí está ben feita, non digo o contrario, pero que en Coruña non lles é necesario porque a Diputación esos servizos xa lles ten a través do diñeiro que lles dá, que é infinitamente superior ao noso, e iso é unha realidade constatable. A partir de aí, unha cousa que sí que propoñíamos e que creemos que debería de quedar cando menos aí en riba da mesa para o seu estudio por parte do Grupo de Goberno é ese programa de dinamización e activación económica da provincia dotado con eses 2.462.000 euros a través que se vehiculizaría a través de convenios ou concorrencia competitiva con entidades sindicais, empresariais, profesionais e formativas para tratar de poñer en valor o verdadeiro potencial económico que creemos que ten esta provincia. Algo que tampouco creemos que sexa a solución definitiva, pero sí que entendemos que debía servir como un xerme para ese revulsivo que Ourense precisa a nivel de empregabilidade e de emprendemento. E, por último, e traémolo despois a través dunha moción, un incremento de 50.000 euros ligado a algo que hoxe, ademais, desgraciadamente, volve a estar de absoluta actualidade e candencia, como é a cooperación con entidades e asociacións que loitan contra a violencia machista e que axudan as mulleres que son víctimas deste tipo de lacra social. Polo tanto, nós creemos que que a nosa emenda non era unha cousa absolutamente desproporcionada. E así o tratamos de plasmar nos documentos que axuntamos, non? Debemos de ter en conta que nos documentos aos que temos acceso nos plasman que quedaron partidas económicas, capítulos de investimentos reais donde no 23 nos fomos en torno a un 40%. No capítulo 7, transferencias de capital, en torno a un 40% tamén. É dicir, que se me dice vostede que en persoal non podíamos tocar, seguramente podíamos ter tocado en outros apartados, pero non houbo esa vontade. Despois, xa saben que eu teño así algo, non sei, o mellor é fixación poética, que a Illa dos Poetas, e non deixa de chamarme a atención que volvamos a vir uns orzamentos donde en gastos correntes vamos a 1.500 euros de arrendamento de mobiliario para a Illa dos Poetas. É verdade que é menos que no ano anterior, porque o ano anterior eran máis nese concepto, pero sigue aparecendo aquí en mobiliario 20.000 euros para a Insua dos Poetas, e incluso despois outros 45.000 euros en temas de investimento de reposición e funcionamento. E despois, por outra banda, vai aparecer seguramente ao longo deste ano modificacións de crédito onde aparecerá a Insua dos Poetas como unha entidade captadora de subvencións por parte da Diputación. Entón, eu sempre me queda en dúbida a dicotomía que hai por parte desta entidade. Algún día, ao mellor, chegará a comprendela, seguramente será complexo. Despois, saben que a maiores desto presentamos outras dúas enmendas, que a emenda de modificación á base de execución número 4, lóxica, por outra parte, xa que nos pedimos ese 21.700.010 euros de achega para o Cooperou, lóxicamente, e en consonancia con isto, solicitamos que eso se teña en conta na base de execución cuarta e que se faga unha modificación á asignación variable que pasaría a ter unha dotación de 12.730.000 euros. E despois tamén unha emenda de sustitución á base de execución número 11ª en canto á publicidade das achegas e visitas institucionais, no que ten que ver co tema do Plan Cooperou tamén, no sentido de que, nós non consideramos que teñamos que facer moitísimas máis, poñerlle a cada banco, a cada farola, o logo da Diputación Provincial. Sinceramente, eso ainda falábamos outro día na comisión, o tema dos cartéis. Eu entendo que ten que haber un cartel, efectivamente, que diga que esa obra foi
subvencionada ou axudada na súa execución por parte da Deputación Provincial de Ourense, todos o entendemos, incluso que se non se trata dunha obra que poda aparecer nun banner no propio web do Concello, incluso no tablón de anuncios, que efectivamente houve uns fondos aí que proceden da Deputación de Ourense, pero tampouco que enchamos as nosas rúas de cartéis e publicidade. Para nós non ten maior obxecto cando, sinceramente, creo que temos moito onde invertir os fondos e despois xa sabemos que en moitos casos eses cartéis quedan aí abandonados ao albur do tempo nunha situación bastante lamentable que dá peor imaxe casi do logo que aparece no mesmo. E despois, outra emenda de modificación das bases de execución do orzamento da Diputación Provincial de Ourense para o ano 2025 que sería a base número 88 na que nos gustaría que se engadira o seguinte texto: para ter dereito á percepción da dieta por asistencia a estes órganos colexiados, a persoa membro de calquera deles ten que estar presente o 70% do tempo total de duración e o 90% das votacións do mesmo órgano colexiado. E iso ten moito que ver con un informe de fiscalización do Consello de Contas de Galicia, no cual nos din que o fin das asistencias non é compensar perxuicios obxectivos, sino compensar a realización mesma das funcións que o traballo encomendado integra. É requisito para a súa percepción a asistencia efectiva á comisión do órgano colexiado da corporación, non podendo establecerse cantidades fixas e periódicas ao marxen do que se verifique a sesión do órgano colexiado e se asista realmente ou non. Respecto á asistencia efectiva parcial das sesións, é cuestión que debe regularse no regulamento orgánico correspondente ás bases de execución do orzamento. E iso é o que nos di o Consello de Contas de Galiza e entendemos que é algo absolutamente lóxico que adaptemos nas nosas bases de execución. E por último, a emenda de engádega a base número 119, na cual, nesa idea que trasladaba anteriormente de que as subvencións nominativas, vostedes dicen que efectivamente nese camiño está, co cual entendemos que non habería problema ningún, poñerlle un coto en un porcentaxe e é o seguinte: engadir ao final desa base de execución número 119, en todo caso, para a execución do orzamento anualidade 2025, o límite das axudas nominativas concedidas tanto no capítulo 4 como no capítulo 8 non excederá do 8% total orzamentado para estes capítulos para entidades privadas, incluindo as posibles modificacións de crédito e incorporación de remanentes, entendendo, lóxicamente, que o resto das axudas pasarían a estar reguladas a través de concorrencia competitiva. Pola miña banda, nesta primeira intervención nada máis, e agardo as aportacións do resto dos grupos e, por suposto, a resposta que, sin dúbida, me dará a voceira do grupo de goberno. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Bernardo. Pro PSOE, o seu portavoz, Álvaro Vila. Sí. Bo día, presidente, bo día, compañeiros. A verdad que lle vou coller o invite ao señor Rafa, porque que me perdonen os compañeiros, porque o traballo exhausto que fixeron estes días de datos e demais, é bon nos obviar. Xa que Bernardo nos explicitou tamén, digamos, numéricamente, que me perdonen os compañeiros, pero bueno. E voume limitar a facer unha lectura, digamos, a nivel global dos mesmos. Nestes orzamentos, o que apreciamos é que se fai un caso omiso a auténtica situación da provincia, caracterizada polo despoboamento, perdendo a provincia nos 40.000 veciños desde o ano 2000, a falta de servicios e oportunidades, debilidades estruturais da nosa economía, que dependemos todavía aínda de sectores tradicionais. Falta de innovación e adecuación. Falta de investimentos, por suposto. E a Diputación non contempla ser motor de cambio para inverter a tendencia de forma urxente. Nestes orzamentos non contempla ser motor de cambio. E non contempla ninguna medida para ver de reverter a situación e facer pular a provincia. Apuntalar e dotar de garantías aos sectores productivos básicos. Capacitar e habilitar a provincia para atraer novos investimentos. Dotar de instrumentos aos concellos para erixirse en vectores do progreso. En definitiva, aportar servizos básicos inexistentes ou insuficientes. Estes orzamentos do ano 2025 persisten en instrumentos e políticas públicas erráticas. O Instituto Orensano
po desenvolvemento económico e Inorde é un claro exponente da eficacia e racionalidade administrativa. Non se justifica a utilidade e o gasto no Inorde que se destina na súa meirande parte en gastos de persoas e gasto corrente, e cusas propostas e funcións poden desempeñar directamente a Diputación. A misión do Inorde solápase cos diferentes servicios que se ofrece a Administración da provincia e sen logro susceptible de justificar a súa mera existencia. En definitiva, a Diputación ten que asumir un rol protagonista no desenvolvemento da provincia cun proxecto claro e a ambición de avanzar, que non é o caso dos actuales orzamentos. Co personal, pois mira, a verdade que non vamos a discutir xa máis personal, discutimos na Xunta de Portavoces. Si é certo que esta Diputación presta recursos que non prestan outras corporacións provinciales. Totalmente de acordo. Totalmente de acordo. Pero tamén recado de impostos a tal efecto. E a modo de exemplo, simplemente a modo de exemplo, nesta Cámara se ten subliñado por parte do Grupo do Goberno, non unha, sino varias veces, que o servizo de recollida de lixo é autosuficiente. Tamén constatamos a partida insuficiente para o Cooperou. Ao comezo deste mandato, o Partido Socialista propuso que en 2024 a partida destinada ao Cooperou representase unha porcentaxe consecuente do orzamento total, co objetivo de chegar ao 22% deste ano. A partida contemplada nos orzamentos 2025 para o Plan Único de Cooperación cos Concellos é a todas luces insuficiente, subindo apenas 690.000 euros con respecto ao exercicio pasado, onde o monte global dos orzamentos era un 10% inferior ao deste ano. Por suposto, tamén volvemos pedir que se actualicen os datos sobre os que elabora o Cooperou. Os comentamos o outro día, están publicados que consideramos que se deben facer. A crise demográfica debería ser un dos pilares estratégicos de calquera administración pública, e, por suposto, a Diputación, que espera garantizar un futuro sostible para a súa rexión. Sin embargo, estes presupuestos non reflexan un compromiso real co problema. Non se observa un esforzo presupuestario significativo destinado a frenar a despoblación en áreas rurales, a fomentar o asentamento da población xoven mediante incentivos económicos, laborales e sociais e revertir o envellecemento poblacional. A falta dun plan integral para combatir a crise demográfica ten consecuencias graves, por suposto, e así xenera desigualdade territorial, onde as áreas rurales e menos pobladas seguirán perdendo población, aumentando a brecha entre zonas urbanas e rurais, afondando nun declive económico onde a reducción da población activa diminuye o dinamismo económico, desincentiva a inversión privada e afecta a sectores claves como a agricultura e o comercio local, levando a un abandono sistemático de infraestructuras, escolas, centros de salud e servicios públicos esenciais que se ven obligados a pechar ou reducirse, deixando as comunidades máis pequenas nunha situación de abandono. E a unha ausencia, por suposto, de visión a longo plazo. A crise demográfica é un problema estrutural que exige planificación a longo plazo. A carencia dun plan de choque reflexa unha falta de visión e compromiso. Os orzamentos deberían sentar as bases para revertir as tendencias migratorias, fomentando o retorno da población aos núcleos rurais, promovendo modelos de desarrollo sostibles que aproveiten os recursos locais para atraer e manter a población, e fortalecer o tecido social garantindo que as comunidades poden desarrollarse e prosperar. E isto exixe unha resposta inmediata. A Diputación debe asumir a responsabilidade na loita contra a crise demográfica. E isto implica revisar os presupostos actuais, incorporar expertos da cidadanía na elaboración de políticas públicas e rendir contas sobre o impacto das medidas tomadas e ajustar a estrategia en función dos resultados obtenidos. En conclusión, os presupostos presentados son insuficientes para enfrentar a gravedade da crise demográfica. Urxe unha reformulación que incluya un plan de choque efectivo e transversal, diseñado para revitalizar as áreas máis afectadas, garantir a igualdade territorial e asegurar un futuro sostible para a nosa provincia. A falta de acción agora tendrá consecuencias irreparables no medio e longo plazo. Señor Presidente, a principio de mandato, o Grupo Provincial Socialista marcou unha línea de traballo e uns obxectivos para os próximos 4 anos. Esa línea a explicitamos claramente fai un ano e esa é a línea que mantivemos desde un principio e que seguimos exercendo en todas as nosas intervencións neste plenario e en todas as nosas iniciativas. E non é outra que contribuir en correxir, en avanzar no desenrolo de políticas que contribuyan en mellorar os indicadores socioeconómicos da provincia, dos concellos e da cidadanía.
E ese objetivo o que temos que acadar todos xuntos, co apoio de todas as administracións en igualdade de condicións, aínda que sexamos capaces de atender singularidades propias, puntuais ou circunstancias sobrevenidas. Ao longo deste ano conquerimos avances, todos, conquerimos avances en diversas cuestións, previos consensos dos distintos grupos. Acadamos un plan que operou despois de un intenso traballo no mes de agosto, que nos levou a aprobar os orzamentos en tempo récord, me atrevería a dicir, permitindo, por fin, dotar os concellos dunha autonomía financiera e de xestión. Aprobamos unha posterior modificación de crédito dando continuidade ao plan que operou e recollendo aquelas casuísticas propias que había que atender, propias de calquera modificación de crédito que facemos nas distintas administracións. Fomos quen de impulsar, estamos nelo, unha comisión de traballo sobre o transporte metropolitano. Fomos quen de impulsar, está pendiente, unha comisión sobre Manzaneda. Fomos quen de consensuar a necesidade dun plan de choque sobre as estradas provinciais. E fomos quen de consensuar diversas iniciativas que trasladaron os diversos grupos a este plenario. E por eso mesmo, señor presidente, fruto destes acordos, votamos de menos nestes orzamentos a aclamación dos mesmos de algúns destes acordos. En definitiva, reflexar nos orzamentos do 2025 os acordos acadados no ano 2024. Estas eivas as trasladamos na Comisión Informativa e ora as facemos in voce neste plenario e se trasladaron os voceiros. Son, ni máis ni menos, acordos previamente adoptados nas diversas negociacións ao longo do ano e que, indudablemente, condicionarán o sentir do noso voto a ditos orzamentos. Estes acordos que propoñemos son os seguintes. A modificación da base cuarta, a chega provincial a criterio de distribución, para incrementar a chega provincial en 1 millón de euros máis destinados ao reparto da asignación variable, pactado o ano pasado. A modificación da base 13ª para mudar o texto e que a chega adicional se faga na vía de modificación orzamentaria non sexa inferior a 3 millóns de euros para o ano 2025, situando o orzamento inicialmente previsto en 9 millóns de euros na parte variable nos 12 millóns, para alcanzar unha cuantía total do plan do ano 2025 en 22 millóns de euros. Unha dotación orzamentaria de 500.000 euros para o plan propio da Diputación de Ourense en axudas destinadas a concello de menos de 20.000 habitantes para a compra e rehabilitación de vivendas para lugar ou uso social, cun máximo de 20.000 euros por concello solicitante. Incluir no orzamento 2025 unha dotación económica de 250.000 euros para conservatorios, mantendo o financiamento iniciado por esta Diputación na modificación de abril do ano 2024 a través dunha partida de 200.000 euros para repartir 40.000 euros a cada un dos 5 conservatorios, contemplando ahora subir esta aportación por concello aos 50.000 euros. E último, recoller nas bases a realización dun estudio económico, financiero e xurídico para a integración do INORDE no seo da Diputación de Ourense, cumprindo así cos puntos de acordo da moción socialista que foi aprobada co voto favorable de maioría de diputadas e diputados no pleno de outubro de 2024. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias. Vamos co segundo turno de intervencións. Empezamos por Marta Novo. Gracias, presidente. Bueno, por ir respostando un pouco a todos os grupos, en cuanto á democracia ourensana, non teño claro, supoño que, bueno, valorou a tramitación dos orzamentos de cada administración. Obviamente, cada un cando goberna nunha administración, pois fai uns orzamentos ou outros, ou lle dá prioridades a unhas cousas e outras. Dende logo, a prioridade do orzamento desta Deputación é axudar aos concellos desta provincia, obviamente a manter os servizos que temos que dar e que damos dende esta Deputación e que redundan tamén no beneficio que levan todos os cidadáns da provincia de Ourense. Alégrome, señor Cachafeiro, que sacara a colación o orzamento da Deputación de Lugo, que se aprobou a principios desta semana, e ali, bueno, onde goberna o PSOE co BNG, pois, bueno, o que fan ali despois aquí queren que se faga de outra forma. Entón, o que din vostedes, como sempre, o BNG, pois é unha cousa e a contraria, dependendo de si gobernan ou están na oposición. E ali suben 250.000 euros o plan que operou,
co apoio do BNG, o Partido Socialista, sube 250.000 euros o Plan Cooperou e suben un 32% as subvencións nominativas ata chegar a 15 millóns de euros. Entón, ali, en Lugo, valen as subvencións nominativas a diestro e siniestro e aquí, nesta Deputación, non valen cando non as incluímos aquí e as baixamos. E é que, señor Varela, estamos falando dos orzamentos da Deputación. Cando chegue o momento da modificación de crédito onde vayan ou non modificacións de crédito destinadas a subvencións nominativas, será un momento de xuzgar. Pero que hai que xuzgar agora mesmo aquí é o orzamento. En este orzamento, a realidade é que non van. Eso é a realidade. E cando falamos do capítulo do personal, vamos a ver, vostede aquí obviou algunhas cousas que incluiu na súa emenda. Propón sacar partida do persoal eventual, supoño que será do persoal eventual do BNG, porque non irá quitarlle persoal eventual aos outros grupos. Eu supoño, eso non o explicou, pero entendo que quedaría claro que pretende quitar o orzamento do persoal eventual do BNG, non dos demais grupos, porque eso sería ter un pouco de cara, non? Eu, en cuanto ao resto do capítulo de persoal, vostede propón aquí detraccións nas partidas de personal funcionario, personal laboral, que entendo, polo que puiden entender na súa comparecencia ante os medios e o que publicaron e o que ven na súa explicación, é de detraer das prazas vacantes. Eu lle digo que das prazas vacantes, primeiro, nin costan 1 millón de euros as prazas vacantes que hai, nin se poden, porque están todas, moitas delas, en tramitación nas ofertas de emprego. E entenderá que cando as prazas están nas ofertas de emprego non se poden detraer eses orzamentos, teñen que ir orzamentadas. E claro que despois non se dá executado todo, porque as ofertas de emprego non, oxalá, se deran tramitado todas ao día, pero non van. Acabamos de rematar a do 22, está a piques de rematarse a do 22 e comenzar a do 23. Mire, todas as OPEs, todos os acordos coas organizacións sindicais están nas mesas de negociación e son públicas e vostede, total transparencia as pode consultar e ali se fala de RPT, se fala da productividade, se fala da carreira profesional, de moitas cousas. A RPT está en marcha. Eu non sei se vostede aprobou o RPT no Concello de Allariz, pero non creo que no Concello de Allariz a aprobaran nun ano, moito menos nunha institución como a Deputación de Ourense que ten máis de 700 traballadores. É imposible aprobar un RPT nun ano. É imposible. E estamos traballando nela e atraeremos tamén este pleno e cando tratemos de negociar con vostedes, que farán vostedes, como sempre? Votar que non. Porque vostedes son os do non, señor Varela. É a realidade. Buscaron todas as excusas posibles para votar que non a estes orzamentos. E detraen partidas de cousas que é imposible. Mire, nós sí que facemos números, claro que sí. E tratamos de meter os 18 millóns de euros para o Plan Cooperou, subindo o Plan Cooperou, sin detraer o necesario para os outros servicios. Non, e é que solo a tasa de recollida, a recoller a basura e cobrar a tasa dende a Deputación supón incrementar o orzamento de medio ambiente en 700.000 euros. E vostede pretende quitarlle o capítulo onde vai ese orzamento 1 millón de euros. E solo a xestión da basura sube 700.000 euros. Sí, señor Varela. E aí están os números. É que solo o envío postal de todas as cartas que hai que subir, que hai que mandar, subiu 200.000 euros. E non sí que facemos números. Claro que sí. E para ser capaces de meter os 18 millóns de euros do Cooperou, houbo que asustar en todos os servizos. E pode falar cos directores de área e llo poden contar. Que falamos con todos, absolutamente con todos. Eso, ademais, de outras partidas que non se pode detraer, ou non ser que vostede pretende deixarnos sin luz ou sin outros servicios básicos que non pode ser. Ou eliminar servizos, é o que lle decía, aí está. Nos prestamos o servicio de recollida de basura e vostede di que se lle déramos aos concellos eses cartos, moitos deles o farían encantados. Non é cuestión de cartos, o servicio do lixo e todo relacionado co medio ambiente son servizos moi complicados que os concellos están deseando delegalos, porque non son capaces de asumilos, e así o fan, ou nesta Deputación ou nas mancomunidades, porque eles non son capaces, co persoal que teñen, de afrontar eses servicios. Non é cuestión de cartos. E a Deputación de Coruña e a Deputación de Lugo que non se queren meter no fregado de ter que recoller o lixo aos concellos. Eso é así, señor Bernardo. E en vez de valoralo, pois vostede, empeza a decir aquí que hai que detraer 1.300.000 do capítulo 2, cando xa lle digo, solo o incremento pola recollida, pola tasa do lixo sube 700.000 euros. E entonces vostede di que son os orzamentos continuistas, aburridos, e todo eso aburrido será para vostede, pois si vota que non, votar que non a máis de 6 millóns de euros que lle van a pertencer a todos os concellos do BNG para este mandato, todo por parte do Plan Cooperou. Ala vostede, señor Bernardo. Vostede aquí, eu vin algunhas das súas intervencións antes
de mandatos anteriores e estaban sempre co mesmo. E agora, cando poñemos en marcha o Plan Cooperou, non lles vale. É aburrido. Bueno, pois mire, nós non creemos que ser apoiar os concellos sexa aburrido. E cando fala de execución, pois o mismo, nos vamos a... Canto executa a Deputación de Coruña, da que tanto se gaban? Un 40%. Canto executa a Deputación de Lugo? Un 60%. É que nos estamos por encima, señor Varela, mire os datos. Eu tamén son de números como a vostede, e gústame mirar os datos. E os datos comparo con outras deputación. Están aí. E nós vamos a intentar mellorar ese orzamento, esa execución do orzamento. Por suposto que sí. Pero non me pode decir que os datos son os que son. Entón, eu, en cuanto ás outras propostas da Insua dos Poetas, vostede, pois critica, non lle gusta a Insua dos Poetas, miren, hai un convenio que é público, que se firma cada ano. E hai unha serie de gastos. Hai unha serie de gastos que se fan por parte desta Deputación porque se van a facer cousas dende esta Deputación e están no convenio. Eu paso, se o quere. Están aquí, a principio de ano, se firma. Tenlle manía a Insua dos Poetas a outras fundacións que son máis do bloque ou que están relacionadas co Concello de Allariz, non as critica. Eu creo que non se pode diferenciar ou ser así discriminar. Perdóneme, sin acritude, pero a realidade é que non se pode diferenciar unhos ou outros. En cuanto ao Inorde, pois, bueno, o noso Inorde vamos a manter a nosa postura, pois poderemos estudiar distintas cuestións. A realidade é que o Inorde está facendo unha función e hai moitos concellos que se ven beneficiados tamén e moitas institucións do traballo que fai o Inorde. E algún día terán que recoñecelo. E ao millor, cando non este, que agardamos que non, pois o millor extrañarán. Entón, vostedes, pois se lle dá por criticar o Inorde, bueno, pois outros chiringuitos terían vostedes que tamén o millor serían de cuestionar. En cuanto ao Partido Socialista, en tempo de desconto presenta aquí unha emenda en boche. Eu, señor Vila, agradezo que a poña por escrito, xa comentou na comisión. E, bueno, nós estamos dispostos a poñela en marcha de cara, co compromiso de poñer en marcha todas estas accións que vostede comenta aquí, de cara a unha posible modificación de crédito. Agora mesmo, isto que pide aquí, nós non temos ningún problema en que as subvencións a concellos, en incrementalas, sexan con criterios de reparto equitativos, por suposto que xa se fixo e se vai a volver a facer. Non temos problema en incrementar a axuda aos conservatorios, tampouco temos problema en poñer un plan de vivenda ou facer un estudio xurídico sobre o Inorde. Por suposto que non. Estamos absolutamente de acordo con esas medidas, non nos poñen ningún problema. Despois, no turno da presidencia, o presidente lle contestará tamén, pero creemos que de cara a un futuro, a unha futura modificación, porque xa lles digo, nos fixemos os números e as contas saen con este orzamento que lle traemos. Non podemos incrementar, que máis nos gustaría nos que dar 25 millóns para os concellos, pero non podemos detraer dos servizos que están na Diputación. Por outro lado, señor Vila, eu tamén me parece increíble, porque vostede di que son os orzamentos continuistas. O ano pasado lle valían, porque vostede se astuvo o ano pasado e este ano non lle valen. Eu tamén me sorprendín porque pensei que nos iba a cantar unha canción vostede desas que fai cando empezou a intervir, porque dixo que non iba a seguir os números nin iba a seguir un discurso. Despois, como se puso a ler, a verdade é que eu me esperaba unha interpretación un pouco máis desas amenas que fai vostede, pero ao final pois leu un discurso para justificar algo. Eu agardo que se son os orzamentos continuistas, pois se absteña, como fixo o ano pasado, porque un compromiso que había con vostede deste grupo de goberno era incrementar o Plan Cooperou e aí está, encima da mesa. E, ademais, dende o primeiro día do ano 2025, para que os concellos teñan toda a posibilidade de planificarse. Polo tanto, eu creo que si son continuistas, e o ano pasado lles valían. En cuanto ao tema que comentaba do Plan Cooperou, de actualizar os datos que hai, nos agora mesmo non nos vamos a cambiar. Creo que algúns concellos perxudica se facemos ese novo reparto, a algúns lle vai a subir a población, moitos concellos da provincia de Ourense perden población, entón no orzamento do próximo ano se actualizarán e xa está. Ahora son os datos que hai. Eu creo que están, bueno, son bastante obxectivos e me parece, señores deputados, que buscar un non para este orzamento é buscar unha excusa, porque aquí se puxo sobre a mesa, enriba da mesa, un apoio aos concellos maior co do ano pasado, se disminúen fortemente as subvencións nominativas, xa veremos o que ocurre na modificación de crédito do mes de abril e ali naquel momento pois terán vostedes que decidir, pero o momento que hai aquí é hoxe. Nada máis e moitas gracias.
Muchas gracias. Segundo turno de intervención de O. Muchas gracias, señor presidente. Me reitero en que creemos que la Diputación está obsoleta, que se podría modernizar. Espero que ustedes piensen al menos algo parecido a nosotros. Y es el momento de empezar a cambiar ciertas estructuras del pasado y hacerla mucho más ágil y que tenga una mayor utilidad para la provincia. Creo que eso ya lo dije en mi anterior Kenda. Y ahora lo que sí le voy a decir es que, mire que he discutido con la señora Marta, pero siempre le dije que cuando tiene razón, tiene razón. Y hay muchas cosas que tiene razón. Una de ellas es que los del bloque sois negacionistas. Yo no sé si pensáis todavía que la Tierra es plana, pero es que no recuerdo, mira que me trago plenos anteriores, pasados y de otras, soy siempre no, el no, el no. Oye, hasta un reloj parado tiene razón 2 veces al día. Entonces, algunas cosas harán bien. Que conste que no me gustan estos presupuestos, que yo haría otros, pero es que es verdad. Vosotros sois... Mira, si me lo permitís, con todo el cariño del mundo, yo creo que no es por motivos personales. Creo que vuestra estructura como partido político os obliga a actuar como actuáis. Y como dijo un gran filósofo, no es un filósofo, era un humorista, si hay que ir, se va, pero ir para nada. Entonces, no os lo toméis a mal, pero cuando traéis enmienda a la totalidad y me traéis los presupuestos y cómo los haríais vosotros y tal, digo, oye, mira, si realmente queréis gobernar, de la misma forma que vosotros queréis gobernar, el PSOE quiere gobernar, o nosotros probablemente todos le queramos quitar el sitio al señor Luis Menor. Es que todos queremos ser presidentes. Para ser presidentes hay que cambiar sobre todo de actitud. Y yo creo que el mayor problema que tiene el bloque, si me lo permitís a nivel personal, es que creéis que Galicia sois vosotros. No, Galicia es muchísima gente, son todos. Incluso hay gallegos que son como yo, que soy probablemente más gallego que vosotros, porque llevo más tiempo aquí, desde que nací. Mi familia son todos gallegos, tengo 2 aldeas y soy gallego. Y en mi familia y en mi círculo, todo el mundo falaba en galego, menos yo, y nunca tuve ningún problema. Entonces, cuando dejéis de ser tan sectarios, tan impositivos, tan negacionistas, y empecéis a entender que Galicia es más que vosotros, probablemente os vaya mucho mejor y podréis hacer una gran labor en el gobierno central, como hacen los partidos nacionalistas de Cataluña y del País Vasco, que tiran siempre para ellos. Mientras nosotros aquí pues nos comemos las sobras. Perdonad este rollo, pero es que como no sabía qué decir sobre los presupuestos, porque ya los he sintetizado, es decir, ¿qué le voy a decir a unos presupuestos que no nos gustan y que los cambiaríamos? Y con respecto al PSOE, pues lo mismo, cuando no nos veáis como el enemigo, cuando vosotros os podráis mezclar con gente como nosotros, porque nosotros nos mezclamos con todo el mundo, hablamos con todo el mundo y llegamos a acuerdos con todo el mundo. Eso es lo que os falta probablemente a vosotros. Y nada, pues podréis hacer los presupuestos que a vosotros os gustan, los presupuestos que les gustan al PSOE, y si nosotros tenemos suerte algún día podremos hacer nuestros presupuestos. Mientras tanto, nos jorobamos. Gracias. Moitas gracias por a súa intervención. Bloque. Bueno, a verdad que para ser un desastre sentímonos honrados, porque dos últimos 12 minutos de intervencións neste pleno creo que nos levamos 11 e medio. E iso que somos un desastre, non? E vostede para apoiar a súa socia neste caso, porque, home, máis ou menos vai nos quedando claro por onde vai a súa votación nos orzamentos, chamoulle velo que acerta hora 2 veces ao día. Eu casi non lle compraba o voto, que quere que lle diga? Fíxese. É que, de verdade, o sea, hasta para apoiar a alguén teñe que faltarlle o respeto. Pero bueno, decía doña Marta que sin acritude. Facía tempo que non me botaban un vapapolvo igual. Pero non pasa nada, tranquila, que estamos en política e eu vapapolvos aceptos con absoluta deportividade. Non suelo votar o seu, pero se os merezco, pois ao mellor comomos con santidade eterna. Pero fíxese vostede o exercicio que tivo que facer o voceiro de Democracia Orensana para decir que lles van deixar pasar os presupostos.
sendo os mismos do ano pasado, que o acaba de decir. O sea, pero ao final resulta que este ano, nun exercicio de gimnasia propia de grandes malabaristas herdeiros, efectivamente, do circo dos muchachos, nos leva hasta aquí. Home, tamén para iso non fai falta botarnos pestes aos demais. Cada un ten que asumir o que fai con maior ou menor deportividade, Rafa. Eu xa lle digo, levo 21 anos gobernando no Concello de Allariz, non teño problema ningún por falar con todo o mundo, e son do bloque, non se crea, non renego dos meus principios, e ali, seguramente se vai por ali e pregunta por a nosa actitude, incluso a miña en concreto, non creo que teña ningún problema en que a xente lle diga si falo, non falo, si chegamos a acordos, e sigo insistíndolle que defendendo os meus principios con bastante criterio. No demais, pois os orzamentos vanse levar adiante, efectivamente. Pois nada, sexa. Pero eu sigo creendo que a pesar, e o temos dito en máis dunha ocasión, que efectivamente agora un plan único que antes non existía, posiblemente se podía ter millorado. E máis, sinceramente o digo tamén, agardaba que este ano ese plan único que agora le acaban de decir ao PSOE que ao mellor pode ser que a futuro se millore, por certo, a mí botaba unha bronca, non me dixo nin opción, pero só dixolle que, bueno, que ainda que chegou a última hora, igual pode ser que lle leven adiante, non? Pero, bueno, e no demais, pois, efectivamente, que eu sigo insistindo, eu creo que o gasto de persoal, o mellor, hai que revisalo, porque hai unha estructura, e neso hasta coincidía o voceiro de Democracia Ourensana. Hai unha estructura que ven herdada e que en moitos casos hai prazas que seguramente serán amortizables e ao mellor hai que crear outras novas, pero hai algunhas que seguro que a día de hoxe non teñen obxeto na estructura desta institución. E os datos xa sabemos que se poden manexar para un lado ou para o contrario, pero os datos de execución do ano pasado do persoal desta institución provincial do gasto en personal era do 92%. Eso é así. Por certo, no que non entrou é no punto de si efectivamente nos vai, vista que a emenda ao orzamento non, si as bases de execución a número 88 e a número 119 van a estar de acordo con nós ou non, ou sin algunha delas sí e noutras non, pero eso non lo aclararon, máis que nada, bueno, porque entendo que é un dato tamén importante, e é certo que outras diputacións teñen diferencias, claro, e eu non lle decía, eu admitolle o que vostede queira criticar do noso discurso, por suposto, só faltaría, non? O que non me gusta tanto é que poña na miña boca verbas que eu non dixen. Eso xa me parece un pouco feo, porque non é necesario, non? O tema de que eu diga que non que o servizo de lixo que non é necesario e que en outro... Eso non o dixen, Eso eu dixen que era un servizo que efectivamente, claro, e é certo, non? Por suerte para esas outras diputacións provinciais que teñen moitísimos máis fondos, porque o reparto neste estado noso é como é, que eu non estou de acordo, lóxicamente, porque como é posible que a Diputación de Coruña, para uns concellos con moitísima máis capacidade económica, porque xa teñen a propia sistema de financiamento que os favorece, lle den moitísimos máis cartos que a nosa provincia. O sistema está mal de partida, non? Pero claro, eses concellos, en boa medida, reciben unhas cantidades absolutamente, que son 4 ou 5 veces máis das que recibe un concello de Ourense que a mesma poboación a día de hoxe. E esa é a realidade, claro. Entón, ese concello necesita que lle preste a Diputación e servizos. Tamén lle digo, eses servizos, polo cual a Diputación cobra unhas tasas. Lóxico, o sea, absolutamente lóxico, pero cobran as tasas. Este ano veremos a ver como nos quedan as contas. Aí dixe, nós aceptamos, e máis, somos os do non, pero nós votamos a favor das tasas do lixo. Somos os do non, pero nas últimas modificacións orzamentarias, nas que non nos abstivemos, hasta lle votamos a favor. A ver,
os do non, a verdade é que somos raros para ser os do non, pero oiga, cada un ten a súa consideración, non, sobre o que é decir que non, eu que sei, non vou entrar nesas fondezas, pero xa lle digo eu que ás veces decimos que sí, vamos, bastantes veces decimos que sí e moitas veces deixámola pasar, como entendo que van vostedes facer hoxe, con esa pirueta circense a que nos acaba vostede de levar neste plenario. E despois tamén, que máis decirlle? Que nos creemos tamén en outras diputacións, efectivamente, existen outra serie de servizos que, por exemplo, aquí non se dan, pero que non pasa nada. En Lugo, por exemplo, teñen vostedes, a través de asuntos sociais, hai residencias da terceira idade. Non existe. Eu non estou de acordo con ese sistema, sábeno, porque entendo que ten que ser unha función propia da Diputación, pero é un servizo que dá e que ten un custo moi importante para a Diputación de Lugo. Eso creo que é evidente. Ali os concellos non teñen residencias, tenas directamente a Diputación. Eu creo que nin a Diputación nin os concellos saben perfectamente cal é, incluso a miña postura, xa non digo máis alá, pero a miña postura é que iso é unha competencia exclusiva da autonomía. Non o fai e, lóxicamente, os concellos, e neste caso a Diputación de Lugo, se busca a vida para adoptalo. E despois tamén ten bastante máis servizos que a nós en medio rural, tamén porque ali, efectivamente, hai moitas máis granxas, explotacións e máis traballo en ese sentido. Pero, bueno, eu sí que existe esa faceta por parte, neste caso, cando menos da Diputación de Lugo, que tamén é a que mellor coñezo por proximidade. Xa me dirán vostedes, entón, xa que non vamos a ter acordo no apartado do orzamento, se o temos na das enmendas, e, bueno, despois, a verdade é que a situación hoxe no pleno de cara aos orzamentos, podemos dicir que fai un mes estaba clara algunhas posturas que hoxe nos deixan un pouco descolocados, pero oiga, como era aquilo de pastores tiene la iglesia, que ya les explicarán. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Bernardo. Ten a palabra Álvaro Vila. Sí, eu, señora vicepresidenta, la invito a repasar toda a miña intervención e se en algún momento oye ou escoita a palabra continuistas, me retrato. Pero en ningún momento da miña intervención, breve intervención, como acostumbro, utilicei a palabra continuista. En ningún momento. Invito a tal. En todo caso, claro, me dice que os criterios non actualizados que pode perjudicar a uns concellos en beneficio de outros, non se trata de perjudicar ou favorecer, trátase de ser justos. Que teña máis, ten máis, temos uns criterios objetivos, que ten máis, ten máis, o que ten menos, ten menos, non criterios objetivos, ni máis menos, están publicados en outubro, en setembro están publicados os datos demográficos, pues, acollelos e nada máis, simplemente. Home, fíxeme gracia, cando se dicía o voceiro de BNG, e dicía, en relación ao Inorde, e dice, outros tendrán outros chiringuitos, o sea, que está reconocendo implícitamente que o Inorde é un chiringuito. Pues, mal me lo fía, o sea, que eu creo que aí, non sei se foi innatamente ou tal, pero creo que mal me lo fía. Mira, na proposta que facemos, sumando todas as partidas, suman un total de 1.750.000 euros. 1.750.000 euros. Porque, eu quero recordar, porque a mellor alguén se leva o engaño do que o acordo do ano pasado, onde dicía que se contemple unha suba progresiva no porcentaxe dos orzamentos da Diputación de Ourense destinados ao Plan Único de Colaboración cos Concellos da provincia. A razón do 1% no 2025, o 1% no 2026 e un 2% no 2027, para chegar ao final da legislatura, do mandato, perdón, ao 22%. Entón, este ano, con que incrementou o orzamento, nos estamos quedando nun 18% de aplicado ao plan Cooperou. E nós o que pedimos é un 19% este ano, que serían os 19 millóns de euros no plan Cooperou, non os 18 millóns de euros. E ni máis ni menos que o compromiso que chegamos ano pasado. Que usted me dice que agora non lle salen as contas, e que o ten que levar
a modificación de febreiro e marzo? Por nosa parte non hai problema ningún. Por nosa parte non hai problema ningún. Pero co compromiso que se leve tal. E mire, yo outro, que serían 500.000 máis 250.000, eu creo que o orzamento é suficientemente flexible como para poder habilitar esas dúas partidas, tanto para plan de vivenda como plan de conservatorio de 750.000 euros neste momentos no orzamento. Creo que son propostas moi razonables, creo que son propostas que, se hubiéramos tido ocasión de comentalas, o se hubiéramos tido, neste ano, por as circunstancias, non tuvemos ocasión de comentalas, de chegar a acordo, que eu respeto totalmente as posicións e as formas de actuar, pero creo que a proposta que faguemos nós é máis que razonable. E repito, eu creo que é un orzamento falto de ambición no sentido que explicitaba antes en acometer as grandes problemáticas da nosa provincia. En todo caso, é para non incidir moito máis nas posicións dos grupos, que bueno, cada un ten a súa posición e respetamos como fixemos sempre. Nos o que queremos saber para diagnosticar, digamos, a nosa intención de voto é se este compromiso se leva a cabo ou non se leva a cabo, que estaríamos falando de que non estaríamos dispostos a que este 1 millón de euros máis que pedimos para o plan que operou se leve a modificación de marzo, donde serían 4 millóns de euros a aplicar no plan que operou na parte variable en marzo, 3 máis 1, e as outras 500.000 máis 250.000 euros que serían plan de vivenda e plan dos conservatorios, creemos que se podría incluir perfectamente 750.000 euros, digamos, en unha pequena modificación que se faga nas partidas no orzamento. Máis nada, moitas gracias. A ver. Bueno, primeiro agradecer o voto responsable de Democracia Orensana aos orzamentos desta Deputación. Vanme a permitir, cando eu o resto, entendo que o Bloque Nacionalista Galego vai a votar en contra e o PSOE acaba de decir que si aceptamos esta aportación, esta emenda in voce, que quero aclarar, aquí se pasou as liñas fundamentais do orzamento 4 días antes ou 5 do que lles chegara a documentación para a comisión. A todos. Tuveron tempo de facer as súas aportacións, incluído o Partido Socialista. E si se falou co Partido Socialista. Se non, despois no turno da presidencia, que o confirme o señor presidente. Entón, se falou con todos. E que quede claro e que conste en acta, por favor. En cuanto señor Varela, cando eu lle explico algo, vostede lle chama rapapol, vos igual lle podría decir eu a vostede. Sempre cuestionan a forma de decir as cousas. Cando vostedes pon as cousas, pois non digo que nos votan rapapol, é a súa forma de explicar as cousas e non. E por a contra, pois métese con Democracia Orensana, se di unha cousa ou non, eu vou entrar o meollo da cuestión, como decimos, non? E me sorprende porque o capítulo de persoal é moi criticado aquí, pero vostede no Concello de Allariz ten un 39% en gasto de persoal. Nos aquí temos un 37%. Un 37%. Nunha plantilla, nun orzamento de 105 millóns. O sea que, bueno, a ver, eu creo que non hai que, de verdad, ter criterios unánimes en todas as administracións, non nunha unha cousa e noutra, e sobre todo cando os defende a mesma persona. Entonces, que quede claro. Aquí, o gasto de persoal, hai persoal, prazas que se poden reformular, que se poden transformar. De feito, na OPE do 2025 se van a transformar plazas de auxiliar administrativo en administrativo, porque creemos que as plazas de auxiliares cada vez están en menos uso e creemos que de momento, polo momento, non sobra ninguén. En canto a eu creo que a realidade é que lles caeu a careta, porque fai unhas semanas aquí había conversacións que eu non vou a sacar aquí a colación, pero todos son públicas e as viron entre todos menos sin o PP, entre todos os demais. Entonces, bueno, entón menos criticar, de verdade, os acordos que chegamos é máis mirarse para un mismo. E aí queda eso. Cada un busca os acordos como pode, cando está en minoría, señorías da oposición, como pode. Entendido? E a veces se consiguen, outras veces non. O importante é que se consigan é que sexan bons para todos. E este caso
subir un orzamento, o plan Concellos 1 millón de euros, o plan Cooperou 1 millón de euros para o próximo ano, pois eu creo que é suficiente. E moitos concellos, os seus, e os do Partido Socialista e os nosos, están encantados. Entón, alá vostedes, alá o que vote que non, e que o teña que explicar entre os seus, porque entre os nosos só facemos nós, pero entre os seus teñen que explicar vostedes. E que teñen alcaldes seus que veñen pedindo subvencións nominativas? Por favor, controlen os seus alcaldes. Por Dios, que se lle escapan o BNG. Miren, a emenda a asistencia, que casualidade a meten agora para este pleno, porque este informe xa leva un tempo publicado, pero claro, o informe do Consello Consultivo viron agora para este pleno, que, por certo, é un informe de fiscalización que afecta a 4 concellos pequenos da provincia de Coruña, que son Vilasantar, Catoira, Trazo e Valga. A 4 concellos da provincia da Coruña, que non é un informe de fiscalización desta deputación, ollo, nin de ningunha deputación, nin de ningunha... É de 4 concellos. E agora o BNG se lle ocurre regular as asistencias. Mire, tanto falan vostedes de liberdade, por deixen a liberdade actuar. Vale, aquí hai un reglamento orgánico e unhas bases de execución que neste momento non se van a modificar. O que fala neste informe é que se pode facer ese cambio nas bases de execución ou no regulamento orgánico, e non se sonrían, porque vostedes nos seus concellos tampouco teñen regulado isto, verdade que non? O pediron agora aquí, que casualidade. E que entendan os que queiran. Que casualidade, non a vamos a aceptar. A igual que non vamos a aceptar a emenda ás bases de execución no tocante ás nominativas. Insisto, controlen os seus alcaldes, veñen a pedir subvencións nominativas constantemente. Aquí e o fan noutras deputacións, porque, hombre, eu creo que un pouco de marxen de maniobra poderemos ter en asignar subvencións a quen presente proxectos razonables e que melloran as instalacións ou os servizos dos seus veciños. Porque non damos subvencións nominativas para cualquera cousa. Non, se dan para uns proxectos que melloran e son para todos. E dende que estamos nós, dende este mandato, que é o que nos temos que ceñir, se dan baixo uns criterios de poboación. E entón, eu creo que pouca crítica poden ter. En cuanto a emenda, o Partido Popular presenta unha emenda tamén as bases de execución que é relacionada ao cobro das asistencias á Xunta de Portavoces para que as persoas que non teñen dedicación poidan cobrar esas asistencias que só estaban facendo pero que non estaba regulado nas bases de execución e, polo tanto, se incluiu. E en cuanto ao Partido Socialista, pois o que lle dixen na outra intervención. Non temos ningún problema en aceptar esas propostas que fai de cara a unha modificación de crédito. Xa lle digo, os orzamentos están revisados e están axustados. E saben vostedes que houve moitos incrementos de costes relacionados pois por actualizacións do IPC e outras cousas que non se poden deixar de pagar. Polo tanto, agora pois non é posible facer esos cambios, pero nós comprometémonos dende aquí a facelos de cara a unha modificación de crédito, non hai problema. E eu creo que son uns orzamentos que reflexan a vontade de cambio de este grupo de goberno, deste presidente, de Luís Menor, que se comprometeu dende o primeiro orzamento que trouxo a esta institución fai un ano e que leva cumprido as súas promesas, absolutamente. E que veña alguén aquí e diga cal non leva cumprido. Cal non leva cumprido. Entón, eu creo que se votan ou se absteñen e favorecen que estes presupostos saian adiante, serán responsables, porque eu creo que cumplimos co que se falou no orzamento pasado e neste o que facemos é incrementar. Polo tanto, poucas excusas pode haber para votar que non. Nada máis, polos apoios e moitas gracias. Moitas gracias. Como turno final de peche da presidencia, eu quixera fazer unha serie de reflexións brevemente, porque non é cuestión de desvirtuar o debate, pero sí de plantexar. Eu en primeiro lugar, quero decir que efectivamente, Aquiles, como previsiblemente pode haber outras maiorías que apoyen estes orzamentos, Aquiles que decían que nós únicamente poñíamos ou tiñamos un modelo distinto de financiación e o facíamos forzado por as aritmética de aquí das maiorías, pois queda reflexado que non é así. E, ademais, lle garantizo outra cousa. Se este presidente sigue
ou cumple a totalidade do mandato, vaise a cumplir a totalidade do acordo co Partido Socialista que se fixo de subir un millón cada ano durante o tempo que falta. Se aproban os orzamentos. Entón, que non lle quede duda a ningún concello que isto depende de maiorías. Depende de maiorías. E iso creo que reflexa a palabra de cada un. E reflexa que mientras quen defendeu este sistema e cree nil firmemente, que neste caso é xusto de reconocerlo o señor Varela, pois por as circunstancias políticas nunca pudo apoiar este sistema. E sale en contra deste sistema. E eu lle recoñezo a súa auténtica coherencia con eses principios, pero lamentablemente esa coherencia ideolóxica, esa coherencia realmente de concepción do que é a axuda aos concellos, logo nunca se traduce nunha realidade. E o ano pasado era porque estábamos en vísperas de eleccións, este ano non sei por que é, sempre o seu partido lle impide efectivamente cumplir co que axuda aos concellos. Podemos dicir que hai máis, pero non me diga. Nos cumplimos e seguimoslo cumplindo. E ao que digan agora que temos outros apoios ou que deixamos de ter outros apoios, seguimos cumplindo, porque podíamoslo cambiar se temos outros apoios. Ou non? E non o cambiamos. E é máis, lle digo de diante de todos, que vou a cumplir hasta o final do mandato. Para se lle queda algunha dúda. Porque ao mellor ainda veñen dicindo que se po ano que ven cambiamos. Non vamos a cambiar. Se nos toca a nós fazer outros presupuestos e nos toca seguir xestionando co Perou, vamos a seguir xestionando nos términos que chegamos ao acordo co Partido Socialista o ano pasado, a quen lle agradecemos que pudéramos cambiar o sistema efectivamente de financiación e que pudéramos completar ese sistema. Por tanto, creo que a solución, a sensación é por esta presidencia o deber cumplido, insisto, e creo que desautorizar a todas estas agoreiros que decían que isto que nada, que era unha cousa de transición, e en canto que puderamos, que íbamos a volver ás andadas. Logo, fálase de cuantías. Mire, o ano pasado, e negociámoslo e aprobámoslo, e eu espero que continúe sendo así. Porque por a nosa parte non vai a quedar. O ano pasado, con criterios obxectivos, neste caso de población, repartimos 14 millóns de euros máis. Chegamos a 35 millóns de euros máis. Eu nestes momentos non teño máis capacidade. Cos orzamentos, como lle acaba de dicir dunha maneira ben clara a vicepresidenta, fixemos o que tiñamos que facer, que é estar a meter todo o cooperou aquí. E isto supuxo que, respetando os servizos esenciales, evidentemente, da institución que temos que prestar, que son fundamentalmente a cooperación cos concellos, pero que son outro tipo de servizos que temos que prestar. As vías e obras, a recollida do lixo, a axuda, neste caso, a asistencia social aos concellos, 1,2 millóns, etc. Temos que seguir prestando. E con todo eso, encaixámoslo e sacamos as nominativas. Agora din que as vamos a facer despois. Pois cando chegue ese río, cruzaremos ese puente. E veremos se nas nominativas ustedes tamén están de acordo ou non están de acordo. E veremos se nesa modificación hai criterios obxectivos ou non habrá. Que os vai haber. Xa yo adianto perfectamente que os vai haber. Intentaremos seguiremos chegar aos acordos, porque non cambia a filosofía de consenso e a filosofía que hai nesta casa porque haxa maiorías ou deixe de haber apoios dun sitio ou do outro. Non o cambia por a nosa parte, salvo que sea imposible. Se sea imposible, pois será imposible. Pero mientras estemos aquí, así será. Ben, logo, respecto do Partido Socialista, eu non teño ningún problema, efectivamente, porque fixemos o ano pasado, con criterios obxectivos, en asumir o que lle decíamos, 1 millón de euros máis, vai con criterios obxectivos. Se queren con cargo co Perú, dame igual. No ano pasado repartimos 14 millóns. O millón con criterios obxectivos é exactamente o mismo, vai chegar a todos os concellos igual. Con criterios obxectivos, fixámoslo o ano pasado de población, se o queren facer, non hai ningún problema. Por o que se respecta, efectivamente, a modificación orçamentaria, o que non lle vou a dicir é porque non é xusto, e eso sí que non me gusta, esa forma o millón sí, para intentar chegar a ese porcentaxe, o de 3 millóns máis, eu que tratarei de repartirlo con criterios obxectivos, pero non, que chegamos a 1 millón cada ano, e nos cumplimos. 1 millón cada ano xa está.
vale? E nos cumplimos, efectivamente. E trataremos de seguir repartindo con criterios objetivos o máximo que podamos. Se podemos, eu non sei, como este ano nos veu a liquidación ao final de ano, tuvemos ese diñeiro. Se nos ven outra liquidación ao final de ano, temos diñeiro, seguiremos repartindo con criterios objetivos tamén e con criterios nominativos, por suposto. Porque, efectivamente, ustedes saben que ustedes piden subvencións nominativas como a todo o mundo. Todo o mundo chegou cun problema. Eu non vou a poñer un alcalde onte dun partido da oposición, chegoume cunha situación acuciante de que necesita un diñeiro nunha subvención nominativa. Pois eu tratarei de sacarlle porque ten un problema no Concello. E non porque sea, e non é do meu partido neste caso. Entonces eu creo que eso de limitar, atar, coartar completamente a capacidade do goberno, creo que non é así. Ya, remato xa. Dicir, por parte do Partido Socialista, admito as cuestións que se plantean aquí, no sentido de que, efectivamente, pois, ese plan de vivenda, eu creo que é unha necesidade, e todo lo queremos, todo lo necesitamos, e, por tanto, vamos a apostar por ese plan de vivenda. Vale, con esa cantidad o que aquí fixemos, de acordo? Porque me parece que nestes momentos a vivenda é un problema que ten a nosa sociedade e é un problema que incluso se pode convertir nunha oportunidade de captar persoas para o noso rural ahora mismo. Por lo tanto, efectivamente, non hai ningún problema. En cuanto ao tema da subvención aos documentos aos auditorios, son 10.000 euros en cada auditorio. Como? Conservatorios, perdón. Gracias. Pois tampouco hai ningún problema. Ya fagan un estudio, fagamos o estudio, non hai ningún problema. Para que vexan que hai vontade de consenso. E isto o falamos. E hai vontade de consenso con todo o mundo. E, por suposto, non hai ningún problema. Porque son cousas razonables como nos lo pedirán de outros lugares. Non hai absolutamente ningún problema. Vale. Ahora, que nos achaquen a nós de que son uns presupuestos aburridos. Eu non sei se temos que vir aquí disfrazados de carnaval. Aburridos. Porque cumplimos en tempo e forma co que nos pide a sociedade, porque os aprobamos en tempo e forma e con rigor, e os concellos efectivamente teñen desde o día 1 de xaneiro o diñeiro, e xa saben en diciembre as obras, os servicios aos que van dedicado, e desde 1 de enero pódense poñer a traballar con eles. Eso é ser aburridos. Ojalá toda a xestión fose así. Ojalá tuveramos uns orzamentos do Estado que nos permitiran ter actualizadas as transferencias. Por exemplo, vale, ter as transferencias actualizadas e nos permitiran elaborar uns orzamentos como mandan. Continuistas co cumprimento das funcións. Continuistas co cumprimento das nosas funcións. Nos tratamos de cumplir car nosas atribucións. Vale, hai cousas que se piden aquí, sanidade, educación, tal. Hombre, isto é unha diputación, son 105 millóns de euros. Isto non é o Estado, nin é a Xunta. E nós tratamos de facer, efectivamente, cumplir, insisto, car nosos compromisos. Por lo tanto, e para rematar, eu creo que son uns bons orzamentos para esta provincia, que nos queda camiño por adiante e que nos quedan modificacións que facer e vamos a tratar, efectivamente, de seguir chegando a consensos e acordos. Eu penso que por esa vía nos encontraremos. Agradecemos os apoios que teñamos a estes orzamentos e que poden salir. Lamentamos que outras persoas pois non nos apoyen, pero bueno, entendemos que é unha cuestión política e non unha cuestión personal. Por a miña parte nada máis. Vamos a proceder a votación. Perdón, sí. Simplemente anunciar por parte do Partido Socialista que unha vez que o grupo de goberno asume as alegacións que hemos feito nós, con o noso voto vai ser a abstención. Veña, vamos a ver, primeiro, que hai varias cuestións que votar. Temos que votar moitas cousas. Primeira cuestión, temos que votar a emenda a totalidade do bloque, non? Vale. Emenda a totalidade do bloque, por tanto, votos a favor. Votos en contra. Supoño que os demais abstención.
Vale, abstención. Vale. A ver, por cuál seguimos? Emendas parciales. Primeira, bloque, a do bloque, non? Só hai a do outro. Vale, perfecto. Bueno, pois entonces votos a favor. Votos en contra. Entendo que o PSOE abstense. Vale. E cual queda? Enmienda do PP que fora acordada en xunta de portavoces, por outra parte. Vale. Votos a favor? Vale. Queda aprobado. Sí, unanimidade. Dictamen dos orzamentos. Os orzamentos. Votos a favor dos orzamentos? Votos en contra? Entendo que os demais abstención. Perfecto. Queda determinado favorablemente. Bueno, continuamos co desenvolvemento do pleno e vamos co punto 6, que son as bases para a elaboración e execución do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios Municipais da Deputación Provincial de Ourense para o exercicio 25. Ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso as bases do Plan de Cooperación son prácticamente iguais ás do ano pasado cun cambio sustancial no que é a parte da publicidade. Pero un pouco para explicalas, primeiro recordar que hoxe acaba o prazo para a xustificación dos investimentos, por se alguén ainda está despistado, hoxe é o último día para poder facer esa xustificación que con carácter improrrogable. Bueno, ben, neste caso, pois, o plan de cooperación afecta a 91 concellos que son os que teñen menos de 20.000 habitantes. Ascende, como antes decía a vicepresidenta, nos orzamentos a 18 millóns de euros, incluíndo neste caso a entidade menor de Verán. Trátase pois dun plan que reforza a autonomía municipal coa que contan os concellos dende inicio de ano. Neste caso, pódese destinar o 40% mínimo a investimentos e como un máximo do 60% a gasto corrente e amortización de débeda. Inclúense neste caso tamén os gastos relativos a novas contratacións, o ter consideración neste caso tamén de fomento de emprego. Con carácter excepcional, poderíase destinar o 100% a gasto de amortización de débeda cando o Concello cumpla os tres requisitos, que o endevedamento superior do 75% de recursos correntes, o remanente de tesorería negativo, inestabilidade orzamentaria, todo elo no último exercicio liquidado. Pódense incluir investimentos superiores cando haxa unha achega, neste caso do propio Concello, e tamén actuacións cofinanciadas sempre que a xustificación desa obra non sexa posterior ao 17 de novembro. A inclusión no programa de investimentos leva explícita a competencia de expropiación por parte da Diputación de Ourense. Cos criterios de distribución, igual que no anterior ano, hai unha asignación fixa que ascende a 8.980.000 euros, que vai de 0 a 1.000 habitantes 90.000 euros, de 1.001 a 5.000 100.000 euros, de 5.001 a 10.000 110.000 euros e de 10.001 a 20.000 habitantes de 120.000 euros. A asignación variable ascende a 8.978.899,13 euros e aquí os criterios son de poboación o 50%, número de núcleos o 20%, o índice de envellecemento actual do 15% e a superficie do 15%. Poboación, número de núcleos e superficie proceden dos datos da FEGAM a 31/12/2022 e no caso do índice de envellecemento activo o Instituto Galego de Estadística na mesma data. A solicitude pódese facer nun mes de prazo tras o anuncio no Boletín Oficial da Provincia, co correspondente documentación que se indica, e podes contar coa modificación do plan durante o exercicio cando considere así o Concello coa aprobación, lóxicamente, da propia Diputación. No caso de baixas, admítense tanto liquidacións como modificacións. A xustificación ten que se facer o 17 de novembro antes das 23:59 horas con carácter improrrogable e só serán subvencionadas aquelas contas que inclúan xa o pagamento.
Pódese tamén solicitar, igual que o ano anterior, o anticipo ata o 100%, pero solo se poderá presentar esa solicitude antes do 30 de 9 de 2025. O principal cambio, como decía ao inicio, é o tema do relativo á publicidade. No caso dos investimentos, hai que darlle publicidade, hai que facer comunicacións a través de redes sociais, cartéis, folletos, placas, webs, tamén cartel informativo na propia obra nun lugar visible, retirado cando finalice o prazo de garantía. Nas instalacións deportivas o cartel será permanente, nos suministros adhesivo normalizado co logotipo. No caso do gasto corrente, habrá que facer publicidade do financiamento da Deputación a través do tablón de dictos, da web do Concello ou incluso na prensa local cando así se difunda. Na contratación de persoal, no propio anuncio da oferta, hai que facer referencia expresa de que é con fondos da Deputación de Ourense e na roupa do traballo un logotipo da Deputación. O incumplimento, neste caso da publicidade, suporá o reintegro das cantidades. E tamén se poderán, lóxicamente, facer visitas por parte da Deputación a diferentes obras. Tamén hai que ter en conta que cabe a posibilidade de que no ano 2025 se poda ampliar, neste caso, o que se destina ao plan de cooperación, como antes tamén se indicou por parte do presidente. Por poñer exemplos un pouco con respecto ao reparto, en máis de 10.000 habitantes, o Carballiño, con 13.932 habitantes, recibe 482.000 euros, Berín, con 13.625, 460.000 euros, sempre cun pico, claro. O Barco, que ten 13.350, 456.000 euros, Barbadás, con 11.061, 391.000 euros. No caso de entre 5.000 e 10.000, aquí estou falando dos demais poboación, Xinzo, con 9.611, 377.000 euros, o Pereiro, 6.609 habitantes, 317.000 euros, San Cibrao, con 5.558 habitantes, 267.000 euros, Ribadavia, con 5.003 habitantes, 243.000 euros, Allariz, con 6.348 habitantes, 320.000 euros, Celanova, con 5.619 habitantes, 313.000 euros. No caso dos que van de 1.001 a 5.000 habitantes, neste caso tamén os demais poboación, o caso da Rúa, con 4.186 habitantes, 210.000 euros, no caso de Viana do Bolo, con 2.781 habitantes, 259.000 euros, no caso de Coles, con 3.138 habitantes, 215.000 euros, Cartelle, con 2.578 habitantes, 226.000 euros, Toén, con 388 habitantes, 186.000 euros, Monterrey, con 2.461 habitantes, 204.000 euros, Maceda, con 2.853 habitantes, 215.000 euros, Amoeiro, con 2.236 habitantes, 189.000 euros, e Boborás, con 219 habitantes, 222.000 euros. E xa os pequenos de menos de 1.000 habitantes, aquí sí que puxen os de menos población, Verán, con 66.000 euros, ten 174 veciños. No caso de Beade, 372 veciños, 112.500. No caso de Xandrexa de Queixa, con 495 veciños, 182.000 euros. No caso de Larouco, con 440 veciños, 124.000 euros. Parada do Sil, con 531 veciños, 163.000 euros. No caso de Pontedeva, 479 veciños, 119.000 euros. San Xoán de Río, 508 veciños, 170.000 euros. A Teixeira, con 345, 128.000 euros, e, por último, Vilariño de Couso, con 505, 160.000 euros, que vedes que hai variedade, porque, en moitos casos, pouca población, pero moito territorio, e por iso tense en conta que a veces as cantidades son maiores, a pesar de ter menos poboación. Polo momento, nada máis e grazas. Moitas gracias. Democracia non, BNG. Bueno, nos presentamos unha emenda que, a verdade, que xa nin porque tiña moito que ver, lóxicamente, que a execución dos orzamentos no apartado anterior. A primeira parte é certo que xa non ten lógica, porque unha vez non hai esa proposta de incrementar a dotación do propio orzamento, pois xa non tería, digo, de cara ao cooperou. Que eu, sinceramente, vostedes me din que non, pero creo que sí que é posible, porque as outras partidas orzamentarias tamén se podían incrementar a posteriori, pero bueno, non vamos a entrar nese debate que xa está dado. Non quero que me deixe levar a tentación.
E despois no que é a emenda de sustitución á base de execución de publicidade, achegas e visitas institucionais, a verdade é que o que propoñemos tampouco é nada que este fora de lugar, simplemente evitarnos andar poñendo cartéis e publicidade en cada banco, farola ou marquesina, etc., que se vayan a poñer. Non sei se isto estiman oportuno ou non. Nós, no caso de que non nos acepten, absterémonos. No resto, evidentemente, xa votamos a favorablemente o ano pasado, estamos de acordo. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Bernardo. PSOE. Sí, simplemente tres consideracións. Unha, que insistimos que na base cuarta os datos deberían recollerse en vez de 31 de 12 de 2022 a 1 de 1 de 2023. Insistimos no mesmo. Por outra banda, como fixemos así o ano pasado, e como quedou reflexado no mesmo, na base 13ª, onde dice financiamento adicional, insistimos que a Corporación Provincial, e creo que isto non limita o orzamento, pero sí nos pon as bases para a modificación, que debería decir que a Corporación Provincial acordará unha achega adicional ao Plan Provincial como mínimo de 3 millóns de euros na próxima modificación. Sobre o tema de cartelería e demais, a nosa posición é moi clara. Cero publicidade. Se se pode eliminar toda, eliminámola toda, porque creo que os concellos estamos fartos de poñer carteles e quitar carteles, e poñer pegatinas aos carteles para que disimule, quitarlle as fotos ás pegatinas e demais. Eu creo que non ten obxecto ningún insistir neso. E por último, facemos unha proposta que existe na Diputación de Pontevedra, pero que creo que sería caída para esta propia Diputación, que é a justificación. É dicir, como ben dicía Patricia antes, os estamos todos os concellos aí justificando algúns concellos que chegaron a última hora de prisa correndo, justificando... temos que recordar que entre que entra en vigor o orzamento, non entra en vigor o orzamento, e se publicita, se licita e todo máis, os concellos hasta o mes de maio, así, maio, junio, non podemos licitar as obras. Esa é unha realidade. As empresas son as que son, e as empresas ejecutan despois con a prisa correndo e todos andamos. Eu creo que non hai problema ningún en, seguindo o modelo de Pontevedra, fazer o plan bianual. É que se justifique. O sea, Pontevedra dice, os investimentos deberán estar executados na súa totalidade o 31 de outubro de 2026. En todo caso, o plazo de justificación será ata o 31 de marzo de 2027. É dicir, que se contempla bianualmente, creo que iríamos todos máis folgados, os servicios da Diputación tamén irían máis folgados, e creo que nos daríamos unha pequena alegría a todos os concellos que temos que executar as obras. É unha proposta que facemos, e que que creo que sería facilmente asumible por parte desta Diputación. E de momento máis nada. Gracias. Segundo turno, Patricia. Sí, ben, con respecto ao tema do que comentou Benega, sí que vamos a admitir o do quitar as pegatinas ao que son os suministros, vale? Porque, bueno, aceptamos, é razonable. Pero iso de cero publicidade non, porque entendemos que algo sí que hai que visibilizar. Os veciños teñen que saber onde salen os fondos e teñen que saber o compromiso de cada entidade con cada un dos seus concellos. Entón, eu creo que tampouco en exceso, non? Así que non podemos quitar o das pegatinas, é dicir, chegamos a acordos, pero de todo a nada, tamén hai puntos intermedios. Con respecto ao tema dos 3 millóns de euros, entendemos que falou antes o presidente de que sí que se comprometía a incrementar, pero habrá que estudiar os técnicos cal é a cantidad, entonces non podemos aceptar neste caso, porque entendo que é unha cousa que hai que estudiar.
E con respecto ao tema do plan bianual, tamén penso que é algo que máis ben deberían responder por parte de intervención. Non sei se a interventora quere comentar algo ao respecto. O PSOE dice de facer un plan bianual no que respecta aos investimentos, igual que de Pontevedra, pero entendo que é algo que teñen que ver neste caso de intervención se é posible pasar dun ano a outro, e non sei se quere contestar neste caso, non. Pero entendo que é moi complicado botarnos algo aquí sin ter unha valoración, un informe por parte dos técnicos que teñen que, lóxicamente, despois fiscalizar isto. Entón, eu creo que non podemos admitilo, polo menos agora non, e en todo caso, na outro, veríase ou se é posible modificalo dentro do propio execución do orzamento do ano que ven, pero creo que a priori non nos parece que podamos tomar esa decisión sen ter un fundamento técnico para poder facelo. Entón, bueno, polo demais non temos nada que decir. Grazas. Moitas gracias, Deo, non? Benega. Sí, nada, eu respecto ao anunciado pola vocera do Partido Popular, lóxicamente, na nosa emenda de modificación, a primeira parte, a modificación da base de execución número 4 decaería, polo que decíamos antes, non ten sentido xa mantela unha vez xa se aprobou que se aprobou, e manteríamos entón únicamente a parte que nos acaban de indicar que efectivamente se aceptaría no senso de manter o ano pasado o que xa estaba establecido nas bases de execución do ano pasado, non? Un pouco na liña de evitar todo este exceso publicitario que entendemos que non ten sentido. Despois, o que sí que me acaba... Seguramente non estaba atento nesa parte do debate, pero non acabei de quedarme claro, non sei, será cousa miña, se eran 3 millóns ou 1 millón. Eu quixen entender eso, que o presidente comprometíase a 1 millón máis no plan que operou cara este ano, porque agora, do que dixo o voceiro do Partido Socialista, parecía que decía 3. Entonces, bueno, máis que nada, porque como son 2 millóns bailando arriba ou abaixo, rogaríalles aos grupos que chegaron a ese acordo que nos lo aclararan aos demais, por se acaso nos perdimos en algún punto, porque eu creo que do que se falou agora, eu creo que se entendía outra cousa. Vamos, simplemente ese punto de aclaración, nada máis por a nosa banda. Moitas grazas. Aclaro, si che parece agora, Bernardo, para que quede claro, é 1 millón máis co reparto do cooperou. O resto que pide sería pois con criterios como, bueno, non nos outros 3 millóns non, os outros criterios serían a modificación con criterios de poboación como se fixo ata de agora. E unha pregunta, o tema da publicidade sería retirar da base 11ª o punto H, non? Para decirlo claro o tema das pegatinas. Sí. Sí, nas suministracións que constitúan un investimento en sí mesmo deberá pegarse nun sitio visible un adhesivo, quitamos eso. O punto H. Sí. Sí. Nada, felicitarnos... Álvaro, esa palabra. Sí, felicitarnos por o aforro que nos vai supoñer quitar yo a pegatina ao partes concellos, porque é un aforro significativo para os mesmos. Bueno, tenemos que seguir poñendo os carteles, pero bueno, o aforro... Nada, con respecto ao que dicía a portavoz, vale, a nos vale o compromiso cos servicios jurídicos ou cos servicios de intervención da Diputación que se estudie e se é viable que se incorporen as bases o carácter bianual do plan cooperou. É dicir, eu creo que nadie pode discutir, digamos, que sería beneficioso para todo o mundo, incluso creo que a propia Diputación e para os propios concellos. Entón, se é viable, a nos vale o compromiso que se estudie e que se incorpore que se incorporen as bases. E con respecto ao demais, pois, pouco máis que dicir. Nada, é que o ano pasado, cando se aprobaron o no orzamento, non se incluiu a totalidade, por eso se incluían os 3 millóns na modificación. Eso non quere dicir que este ano que temos a totalidade vamos incluir os 3 millóns maiores.
Antes o presidente sí que dixo que se comprometía a meter 1 millón máis na modificación seguinte. Entón, é que eu creo que se mezclan, o ano pasado eran 3 a maiores porque non iba todo o que operou no orzamento. Este ano vai todo e agora o presidente acaba de anunciar que incorporará 1 millón máis no plan de cooperación cos criterios, neste caso, variables de poboación, índice de envellecemento, superficie e demais. Nada máis, neste caso, bueno, pues, o que decimos, que neste caso por intervención os servicios técnicos valoren o que plantexades do programa bianual, e se é así, pues, eu entendo que por nosa parte tamén non habrá problema, porque como concellos tamén sufrimos esa parte de a veces retrasos e dificultade para poder contratar pola situación actual. Nada máis e gracias polo apoio, neste caso, ás bases do programa de cooperación. Vale, pois nada, antes de terminar, efectivamente, vou aclarar para que non haxa despois malos entendidos, no sentido das votacións, efectivamente, bueno, todo o resto da publicidade e demais está aclarado, o desta proposta que fai o PSOE agora mesmo da posibilidade bianual, pois hai no que estudiar, evidentemente non temos datos agora, e respecto deso dos 3 non xuguemos, é dicir, eu comprometimos de pedir 1 millón máis, e probablemente intentaremos que sea máis, pero o compromiso é firme o que pediron vostedes, vale, que é 1 millón máis na modificación que cooperou. Eu entendo que vai a ser máis con criterios obxectivos, porque xa foi o ano pasado, vai seguir sendo así, pero mantemos a cuestión clara para que non haxa malos entendidos, Bueno, pois, dito isto, votamos, se lle parece. Perdón? Emenda do BNG. Sí. Entón, que... Se entendo ben, a emenda que presentou o BNG pide sustituir a cláusula 11ª, creo que na súa integridade. Sí, pero bueno, non habería problema, unha vez tiran o punto H, entendemos que queda Vale, perfecto. E máis, non sei se ia ou non, ahora non acabo de recordar, o tema de que, pero bueno, sí que iba o tema dos banners no propio, no digo por as que non eran de execución, vale, non hai problema, sí. Aceptamos quitando... Vale, entonces xa non se votaría a emenda. Exactamente. Perfecto, moitas gracias. Votamos logo o ditame, non? Venga, a favor. E PSOE? Abstense. Vale. Gracias. Bien, gracias. Vamos co seguinte punto do orden do día, que sería o punto 7º neste caso, o programa de cooperación cos entidades locais da provincia de Ourense, Servicio de Recollida de Animais Abandonados para o exercicio 25. Ten a palabra José María Lago. Moi bons días a todos. Como xa se comentou nas comisións, é a continuación do programa de cooperación coas entidades locais da provincia no Servicio de Recollida de Animais Abandonados no ano 2025, mantendo o mesmo coste para os concellos de €1, aunque subiu o coste total, de €1 por habitante, sobre todo mantense na parte das canceiras, dos cais, e despois unhas especificacións, sobre todo, según nos marca a legislación nova sobre o tema das colonias felinas e dos gatos, onde se van a dar os servicios para gatos domésticos, adopción e tratamento cando estén abandonados, e despois a axuda técnica para tratar gatos comunitarios, furós e as colonias felinas. Por a nosa parte, nada máis. Moitas gracias. Deo, non, BNG. Bueno, nós neste caso, a verdad que o ano pasado votamos a favor, nos vamos a absternos, pero vou explicar o porqué. Entendemos que é un servicio necesario, efectivamente, o tema das canceiras, e o outro, entendo que non é culpa da Diputación, o tema das colonias felinas, tamén o digo así de claro. Pero é certo que nos deixa os concellos un pouco ao albur de los vientos, non? Porque entendo que para a Diputación sería moi complicado facerse cargo desas colonias felinas, é certo,
pero que para os concellos é absolutamente inviable. E quero explicarme porque nos, ao final, capacidade nun concello como o meu, con 92 núcleos de poboación, sale como mínimo a colonia felina por núcleo, non? Porque sempre hai alguén que lle dá de comer aos gatos. Esa suerte temola, creo que casi todos. E esa colonia felina multiplicada polas necesidades que tería, sobre todo de procesos de esterilización, que ademais sabemos que é algo efímero, porque sempre hai alguén disposto a soltar outros gatos onde xa te esa colonia felina esterilizada, resulta absolutamente inviable. Entonces, é certo que xa digo, non é algo que achaque directamente á Deputación Provincial, sino a que as leis están moi ben facelas, ademais son leis en moitos casos con moitísimo sentido, pero despois hai que dotalas orzamentariamente. E neste caso, o problema que temos en concreto que a Lei de Benestar Animal, cunha que xa tiña a Xunta de Galiza e que posteriormente aprobou o Estado, é que as responsabilidades non las pasan aos concellos, pero esqueceronse dese pequeno detalle que era poñer, e isto vai acompañado da dotación económica orzamentaria correspondente para poder facer frente aos gastos de cumprir a legislación. Entón, entendemos que é un servizo, como falábamos antes do tema de lixo, que nunha provincia como a nosa, o das canceiras, pois tamén é un servizo que está ben enfocado cara aos concellos, pero botamos de menos e agardamos que co tempo e non sei se de onde daremos sacado fondos se poda facer fronte á necesidade que hai por parte dos concellos de afrontar ese outro punto que hoxe nos preocupa ou cando menos nos dá bastantes dores de cabeza, que son as colonias felinas. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE? O noso experto na... Bueno, isto é cousa máis legal que realmente... Vamos alá. Vamos a ver, bons días a todos e todas. Vamos a ver, nos adiantamos que vamos a votar a favor, entendemos que isto é un servicio que necesitan todos os concellos e os concellos pequenos, evidentemente, se non se verían abocados a unha imposibilidade. Nos gustaría, de alguna forma, de todas formas, aclarar un pouco estas cousas. De feito, os servicios veterinarios se puseron en contacto comigo e chegamos un pouco a un acordo das cousas. Donde dice no punto que fala de recollida de cans abandonados, extraviados ou cusa situación aconsexa a súa retirada por risco para a integridade do animal ou das persoas sempre que poden ser capturados de maneira inmediata. Nos casos en que a situación dos animales non permita a recollida por medios normais, os técnicos do servicio ofrecerán ás autoridades locais a súa colaboración na elaboración de plans de actuacións que faciliten a súa captura. Eu, aquí, según falei cos servicios veterinarios, me dixeron que os iban a capturar eles, o sea, que simplemente sería añadirlle facilitar a súa captura nuevamente por parte da Diputación. Nada máis. Outro punto, falando das mascotas. Eu realmente non vexo a posibilidade desto cando se refire que cando alguén fallece ou cando alguén non ten familiares, evidentemente o gato, en este caso se refire a gatos, non pode quedar na casa. Eu entendo toda a situación de que se ven moi estresados e todas estas razones, pero senón isto chegaría un pouco a como me sucedía a min cando estaba na facultad, que lle mandaba un mensaxe a miña nai e manda cartos ao remito cadáver. É moi complicado, non? A ver quen vai abrir a porta, a ver quen... Eu vexo realmente complicado. E despois vexo en outro punto, cando fala outras mascotas, incluído gatos comunitarios, só se recollerán animales en urxencia vital. Falei tamén cos servicios veterinarios, evidentemente, eu sei que isto é unha situación moi complicada, pero recoller animales en urxencia vital necesita como mínimo un vehículo medicalizado e a asistencia do veterinario, senón realmente isto é moi complicado. Muchas gracias. Moitas gracias. Segunda quenda, José María. De novo, Bernardo, lógicamente a lei dice que ten que estar dotada presupuestariamente. Despois de todo o que levamos falado aquí, o plan para tratar os gatos que fixo as estimacións que fixo o Servicio Veterinario da Diputación sería superior ao custe do que operou. Pasaríamos dos 20 millóns de euros na provincia, un coste inasumible para a Diputación ou para calquera. Despois, xa tendo en conta que este é un servicio que ten un desfase
de máis de €500.000 polo custo que se lle traslada aos concellos. Xa é un servicio moi deficitario. Entonces, as leyes son moi bonitas cando se fan desde os despachos, sobre todo de despachos que non se coñecen. E cando están ali en Madrid e falan desde un Ministerio de Igualdade Política Social, ni siquiera desde un Ministerio de Medio Rural, deixa moito que desear. Por outra parte, o que decía o compañeiro do Partido Socialista, xa lle quedou aclarado os puntos co servicio e o tema do vehículo e da ambulancia medicalizada. Nos o que estuvemos buscando e que buscou o servicio non existe realmente. O que existe é unha furgoneta e leva un caixón dentro. É un sitio para que se poda sentar o veterinario. É o mismo cun coche, cas que xa están adaptadas para facer o transporte. Na colaboración que se fai cos concellos, como cando están os cais abandonados, normalmente suelen ser deixarse as gaiolas, deixárselle comida e que algún técnico do concello poda pasar ao millor as 24, porque non podes ter unha persona 24 horas ao día ali mirando a ver se entra o can ou non cae. Entonces esperar e cando este o can dentro da gaiola, pois avísase o servicio da Diputación. Igual co tema dos gatos nas casas, non é o mesmo o Concello do Carballiño, que pode ter unha persona que sí que vai a acercarse a darlle de comer, co Concello de Melón, que seguramente non teña unha persona. O de Carballiño pode pasar unha vez cada 3 ou 4 días, porque cunha tolva pequena, un animal pode aguantar varios días comendo e bebendo en auténtica, estando solo, sen ter que estar encima. Por nosa parte, nada máis. Gracias. Segundo turno de O. Non. Bloque. Non. PSOE. Vamos a ver, eu solo dicir que evidentemente o problema non ven en que se poidera ter un técnico, o problema é que hai que abrir a porta, fundamentalmente, non me refiro a outra cosa. Vamos a ver, e no caso de un vehículo medicalizado, evidentemente, se tu tienes un animal politraumatizado, de alguna forma necesitarías que fora o veterinario e que de alguna forma obviase de alguna forma poidera estar dentro das maiores posibilidades, entendendo que as posibilidades son as que han. Gracias. ¿Alguna cousa? Non? Bueno, pues entonces votamos. A favor? Bloque abstención. Sí, gracias. Oito. Vamos no punto 8, Programa de Asistencia a Entidades Locais para a Xestión de Servicios Municipais do ciclo da auga para o exercicio 25. Volve ter a palabra o deputado Xosé María Lago. Bueno, volve ser o programa de cooperación da Courense cos concellos, cunhos custes revisados porque o aumento do custe do servicio aumentou, sobre todo polo custe dos reactivos e o custe do desplazamento dos técnicos para facer as análisis e as comprobacións e a toma de mostras, e despois a única novidade que ten respecto a outros anos precisamente é a inclusión de 3 novos análisis que son os dos glifosatos, da AMPA, que son os aminometilfosfónicos, glifosato e AMPA, e os ácidos aloacéticos. Os dous primeiros son análisis de compostos que veñen derivados do uso de herbicidas. O glifosato é o herbicida que se usa habitualmente na actualidade máis comúnmente, vanse facer, aunque non son de alta toxicidade, incluso en altas concentracións, pero empezanse a facer esos análisis, e o último é os ácidos aloacéticos, que é a unión de compostos halogenados que ven derivada dos tratamentos que se faen, sobre todo como son cloracións do tratamento das augas que quedan depositados, tratamentos de restos unidos con ácidos que podan estar na propia auga. Entonces vaise facer eso. Polo resto, o custe do servicio adecuase á actualidade e non se modifica nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Democracia, no? BNG?
Bueno, pues neste caso o noso voto vai ser favorable. Entendemos que é un servizo que se presta aos concellos e que, ademais, é necesario. A verdade é que a legislación en sanidade está moi ben, a parte, efectivamente, de cada vez garantir de mellor xeito a salubridade das augas de consumo, pero ao mesmo tempo é certo que para os concellos pequenos pois é absolutamente inasumible tamén dispor de este tipo de servizos. Polo tanto, e ademais, en último caso, se os concellos non queren, evidentemente poden traballar por fora con empresas ou con laboratorios ou como así o desexen. Simplemente volver a insistir, ainda que outro día decía, bueno, o presidente que non era viable, eu sí que solicitaría que se fixera algún tipo de estudio para ver de que a estes servizos tamén pudera chegar a acudir as comunidades de auga legalizadas, porque, ao final, é verdade que moitos dos nosos concellos siguen sendo un actor fundamental no tema de servizos veciños. É certo ao mesmo tempo que estas cada vez maiores exixencias a nivel legal desde o punto de vista sanitario lles afectan e ás veces pois tampouco saben moi ben a onde acudir para poder realizar esas analíticas que lles son necesarias e os procesos despois de subir o SINAC, etc. etc. Entón, bueno, nada, deixar aí en riba da mesa a posibilidade de estudar dar acceso ás comunidades de augas a este tipo de servizos. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Bernardo. Diego. Ben, bo día a todos e a todas. Nada, por a nosa parte dicir que vamos a votar a favor. Pensamos que este é un bo servicio que responde realmente á natureza do que debe ser unha deputación. Este é un dos, xunto seguramente ca recollida de residuos, pois un dos grandes servicios que presta tamén esta administración do auxilio aos concellos e dende logo pois tamén permite pois que non haxa un abandono moitas veces en certas prácticas e incluso sancións aos propios concellos. Por lo tanto, nós vamos a votar a favor. Ahora, non falaba antes do glifosato, o deputado de Medio Ambiente da Diputación, eu sí que quero recordar que nos últimos anos a Diputación utilizou glifosato e hai unha fonda preocupación tanto polos produtores de ecolóxico como tanto por xente sensibilizada co medio ambiente e que sí que nos gustaría pois, que se deixara de usar, que se mirara pois, no caso do broce manual ao mellor de mimosas outras especies ao mellor que se ven utilizando, pero sí que se eliminara porque sí é certo que nos últimos anos despertou moita preocupación en unha parte importante da poboación e que outros países teñen o glifosato prohibido, como pode ser o caso de Alemania, ou etcétera, que tampouco quero enumeralo, pero, bueno, aproveitando a ocasión que se falou, quero recordalo, pero tamén dicir que é un bo servicio, que estamos a favor, e así o vamos manifestar no voto. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno. Moitas gracias aos grupos polo seu apoio. No tema das comunidades estudiarase, pero sobre todo do servicio poden usar a través dos concellos suportando o custe e a través dos concellos que fan as peticións e suportando o custo pois poderían, se están legalmente constituídas, ser e tramitalo. E despois, no tema do glifosato nos desbroces, trasladarase o servicio de vías e obras, estudiarase se viable o seu cambio ou se para certas especies que, como son as mimosas, que casi o único composto que traballa realmente nelas. O resto dos compostos non se poden usar. Temos un gran problema hoxe en día coa mimosa, ca erva da pampa, entonces intentarase, pero bueno, non se pode asegurar nada. Gracias. Moitas gracias. Deo, non? Bloque? É o segundo turno, non? Non, tampouco non. Vale. Perfecto. Pois entonces votamos, vale? A favor? Venga, queda aprobada por unanimidade. Bueno, empezamos cas parte de mocións e concretamente ca primeira, que é a moción do Grupo Socialista para adoptar medidas urxentes contra o risco de inundacións da provincia. Ten a palabra doña Elvira.
Moitas gracias, presidente. Bo día a todas e a todos. Presentamos unha moción para adoptar medidas urxentes contra o risco de inundacións na provincia. Vou a ler o contido da exposición de motivos, que esta moción foi presentada, foi asinada o día 15 de novembro. O máis recente balance que elabora o Centro de Integración de Datos dá conta de, naquel intre, repito, o día 15 de novembro, 216 vítimas mortais como consecuencia da dana. Hoxe van 230 nas súas siglas en castelán. As inundacións posteriores que afectaron a Comunidade Valenciana o 29 de outubro. A esta cifra hai que engadir 7 falecidos en Castela Mancha e un en Andalucía, elevando o total daquelas a 224, pero insisto, hoxe van 230. E 4 desaparecidos aínda. Ademais, nas oficinas antemortem habilitadas pola Policía Nacional e a Garda Civil, daquelas eran 16 expedientes activos por denuncias de desaparición. Hoxe son menos porque, repito, que seguen desaparecidas 4 persoas. E o drama non se detén, xa que as alertas da Axencia Estatal de Meteoroloxía, a EMET, de risco extremo e risco importante de choivas, mediante no momento de redactar esta moción, as comunidades de Andalucía, Valencia e Cataluña teñen establecida a situación de alerta máxima do Plan Especial de Inundacións, teméndose o impacto de outra dana. E polo que din os expertos, neste mes que xa vai dende aquela data do 29 de outubro, estes episodios van a continuar e van a incrementarse. A pesares do cambio climático e da virulencia dos fenómenos meteorolóxicos, o elevado número de falecidos non é asumível no século XXI. Existen sistemas de aviso meteorolóxico elaborados con enorme rigor por la EMET, cartografías digitais, excelentes técnicos e profesionais de protección civil, normativas para a previsión e protección dunha pléiade de ámbitos, incluído o hidráulico, leis e plans territoriais que proscriben construir en zonas de risco, unha multiplicidade de vías de comunicación de organismos oficiais que ofrecen mensaxes veraces e corpos e forzas de seguridade do Estado e da Unidade Militar de Emerxencias, UME, aptos para actuar con rapidez en todo tipo de catástrofes. A máis, hai moita ciencia que analiza e avalía os riscos ao servicio da sociedade. Con tantas ferramentas ao dispor, e un acaído mecanismo de información e prevención, o número de falecidos non debería de ser tan elevado. Xunto co principal mal da dana, que é a perda de vidas humanas, os danos materiais tamén son cuantiosos. Hai que dar conta da destrucción de infraestructuras públicas e comunicacións como estradas, vías férreas, obras hidráulicas e eléctricas, pero tamén de telefonía e internet, centros educativos, sanitarios, etc. A vista de dron hoxe pola mañá nas noticias da primeira cadena pública era espantoso ver todavía un mes despois como está aquel territorio. Só en Valencia identificaron alrededor de 1.700 vivendas con danos estruturais que foron declaradas inhabitables tras o impacto da auga e a lama. Non saíron mellor parados os vehículos, que cifran en máis de 120.000, os comercios, as industrias, os cultivos, afectando o normal funcionamento de milleiros de persoas e de toda a economía da rexión. O Instituto Valenciano de Investigacións Económicas estima que nas 13 poboacións que se teñen visto afectadas pola dana, a meirande parte na Horta Sud, sitúanse un 10% das empresas da provincia de Valencia, cun peso moi relevante no emprego e no PIB regional. Meteo Galicia advirte que é pouco probable que Galicia resiste unhas precipitacións tan intensas e abundantes. Por iso, as riadas non lle son alleas a esta provincia de Ourense. A comenzos do 23, o impacto das fortes chouvas provocou o desbordamento dos fluxos fluviais e avenidas de agua que orixinaron corrementos de terra, grandes cobos, desmantelamento de zonas de recreo e cuantiosos prexuicios. Víronse afectados concellos como Arnolla, A Peroxa, Allariz, Amoeiro, Baños de Molgas, Celanova, Cartelle, O Carballiño, Ourense propio, Ribadavia e Vilar de Barrio.
Diante da magnitud dos estragos, o 23 de xaneiro de 2023, a Xunta de Goberno da Diputación de Ourense adquiriu o compromiso de activar unha serie de actuacións englobadas no Plan Emergou, presentando como unha iniciativa para dar resposta ás necesidades dos concellos afectados polas riadas, inundacións e desprendementos causados polas intensas chuvias. Emergou aspiraba a canalizar a resposta da Administración provincial a situacións de emerxencia e catástrofe, coa mobilización de maquinaria e personal, equipos técnicos e xurídicos, cun plan de infraestructuras e medidas técnicas e a conformación dun fondo financeiro para sufragar danos. Case 2 anos despois, a prevención segue a ser urxente na provincia, onde 7.000 inmobles están construídos en zonas inundables, según datos do catastro do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. Verín é o concello con máis vivendas en zona inundable, 2.691 inmobles, seguido por Xinzo de Limia, 1.330 e o Barco de Valdeorras, 1.106. Ata 13 municipios ourensáns revisten perigo medio baixo e risco alto de inundacións, sumando os mencionados a Rúa, Barbadás, Beade, Carballeda de Avia, Cenge, Leiro, Monterrei, Ribadavia e Vilamartín de Valdeorras. Mala a súa obrigatoriedade, destes todos, tan só a Rúa, Monterrei e Ribadavia contan cun plan de actuacións contra inundacións. Por todo o exposto, o Grupo Municipal presenta as seguintes propostas de acordo que foron correxidas con unhas autoemendas que paso a leer. A primeira proposta de acordo sería que a Deputación active de xeito efectivo e inmediato o Plan Emergou nos termos manifestados nesa Xunta de Goberno do 23 de xaneiro do 23, incluindo acaídos mecanismos de información, prevención e formación dirixidos tanto a concellos como a veciñanza, tomando en consideración o recente Plan Especial de Protección Civil ante o risco de inundacións Inungal, elaborado por a Xunta de Galicia e aprobado en outubro do 2024. Segunda, que a Diputación de Ourense se implica activamente e colabore cos concellos ourensáns de risco medio baixo de inundacións que aínda non dispoñan dun plan de actuación contra as inundacións para a urxente elaboración e aprobación do devandito documento, habilitando a partida necesaria e suficiente na primeira modificación de crédito do Orzamento 25 para financiar os plans dos concellos que o soliciten. E unha terceira proposta de acordo que sería solicitar da Xunta de Galicia, nomeadamente da Consellería da Presidencia, a súa implicación económica e técnica para a redacción dos plans de risco de inundacións municipal nos concellos ourensáns, así como para o desenvolvemento destes a través da posta en marcha de programas e cursos formativos para o persoal dos distintos niveis de intervención en emerxencias a través da Academia Galega de Seguridade Pública. Nada máis, de momento, e moitas gracias. Moitas gracias. Deo? Sí. Buenos días. Gracias, presidente. En primer lugar, desde Democracia Orensana, queremos expresar nuestra disposición a apoyar la activación de los planes de formación y prevención dirigidos a los municipios de nuestra provincia. Es fundamental que desde las administraciones públicas se fomente la capacitación y sensibilización de la población en materia de riesgos, así como la preparación constante de los protocolos de actuación ante situaciones de emergencia. La colaboración entre la Diputación y los municipios es esencial para garantizar que los recursos y la información lleguen de manera eficiente a quienes más lo necesitan. Sin embargo, quiero hacer una precisión en relación con el contenido de la moción presentada por el Grupo Socialista, especialmente en lo referente al análisis de los hechos ocurridos en Valencia durante la Dana y las responsabilidades asociadas. Si bien es cierto que el Gobierno valenciano tiene competencias y responsabilidades en la gestión de emergencias en su territorio, considero que la atribución exclusiva de la responsabilidad a dicho Gobierno resulta parcial e incompleta. En una crisis de tales magnitudes, la responsabilidad es compartida entre todos los niveles de Gobierno, incluidos los gobiernos autonómicos y el Gobierno central. No podemos obviar que la gestión de las emergencias, la planificación de las infraestructuras y la prevención de riesgos son competencias que requieren un enfoque coordinado entre todas las administraciones.
En este sentido, el Gobierno central también debe asumir su parte de responsabilidad en la planificación y ejecución de políticas de prevención, alerta temprana y respuesta ante desastres, tal como ha sido evidente en las recientes catástrofes. Atribuir la responsabilidad solo a una administración es, en nuestra opinión, una visión simplista e injusta de la complejidad de estos eventos. En resumen, estamos de acuerdo con la moción en cuanto a la necesidad de activar planes que apoyen a los municipios, ya que la seguridad de nuestra población debe ser una prioridad indiscutible. No obstante, instamos a que se reconozca la responsabilidad compartida en esta gestión de esta situación tan grave que se está viviendo en Valencia. Muchas gracias. Moitas gracias a vostede. Bloque. Bueno, moi bo día a todas e a todos. Antes quero facer unha apreciación antes de meterme no tema que temos que debater neste punto, e é claro que moitas veces acúsasenos por parte de Democracia Ourensana, do propio Partido Popular, o Bloque Nacionalista Galego, de ser os do non. Eu fixen así unha conta rápida dos 8 puntos que levamos. Levamos votado a favor a 6, unha abstención e un voto en contra. Tampouco que sexamos así tantos do non. Cualitativamente, verdad? Ou cuantitativamente. Cuantitativamente ou non, ten a súa importancia porque somos unha alternativa diferente. Bueno, en todo caso, voume a moción, non? Primeiro, e antes de nada, por parte do Bloque Nacionalista Galego, como xa fixemos en outros foros, queremos trasladarlle a solidaridade ás persoas afectadas pola DINA, non? Na zona do Levante. É importante ter claro que o cambio climático é un feito, non? Por lo tanto, andar enredando ou amparar pactos co negacionismo climático, eso non é bo. Quen queira entender que o entenda, non? Ningún territorio estamos libres de situacións de emerxencia por fenómenos atmosféricos extremos. Dun xeito ou doutro, ou en maior gravidade ou menor gravidade, por desgracia, estos fenómenos vanse producir sin ningunha dúbida, non? En Ourense, na provincia de Ourense, xa tivemos avisos, tal e como se reflexa na propia moción do Partido Socialista, dos danos que pode ocasionar e dos problemas que pode ocasionar estas inclemencias, especialmente as chuvias intensas, non? Pero, tendo en conta que sabemos que é un feito e que se van a producir, o importante é ter claro como nos protexemos diante diles, non? Que facemos desde as institucións públicas para minorar os efectos destas inclemencias ou atmosféricas adversas e extremas, non? Porque isto, a fin de contas, é o kit da cuestión. E, por tanto, para saber hasta que punto estamos protegidos e que temos que facer desde as institucións públicas, é conveniente ter en conta que en Galiza, por sorte, temos, como ben saberá o señor presidente, que lle tocou moi directamente porque foi o director xeral, temos unha lei de emerxencias desde o ano 2007, non? Esta lei de emerxencias 5/2007, aí xa se establece, delimita as competencias que teñen, por un lado, a Xunta de Galicia, por outro lado, as deputacións e os propios concellos. Están claras aí en esa lei de emerxencias, non? E crea tamén a Axencia Galega de Emerxencias, que seguramente terá eivas e cousas que corrixir, pero, bueno, podemos decir que seguramente ten un funcionamento bastante acaído, non? E iso é porque está dotado dunha lei na que temos competencias exclusivas a Xunta de Galiza e, por lo tanto, os galegos e galegas, non? O curioso é que desde 2007 agora cambiou moito a situación tamén das emerxencias e non foi actualizada. Sería bo ter en conta iso por parte do goberno actual, non? Porque iso, unha actualización, permitiría unha moito maior e mellor coordinación de todos os efectivos. Na parte que corresponde á Deputación Provincial, precisamente por ese ámbito competencial, no propio orzamento que veñen de aprobarlle hoxe o Goberno da Deputación, xa figuran 3.056.000 euros de investimento directo por parte da Deputación Provincial, tanto nos parques comarcais de bombeiros como nos grupos de emerxencia supramunicipais, non? Por tanto, por parte do Goberno da Diputación xa hai unha cantidade importante de fondos públicos destinados a estas emerxencias. Eso sin contar o investimento inducido que se pode deducir do parque móvil ou de maquinaria do de fornecementos, que ten un orzamento de 5,2 millóns de euros en total e que seguramente unha parte importante desos fondos ao cabo dun ano teñen que ir destinados cando se producen uns fenómenos desta intensidade, non? Precisamente por iso, e por o ámbito de competencias que ten a Deputación Provincial, nestos momentos é conveniente deixar claro
que se están a negociar os convenios co personal precisamente desos dous corpos, non? Que son fundamentais en caso de emerxencias, como son dos parques de bombeiros comarcais e tamén dos grupos de emerxencia supramunicipal, non? É conveniente prestarlle atención a eses convenios que se están a negociar, porque resulta curioso, eu supóñome que co resto de grupos políticos, os grupos de emerxencia, os GES, tamén se dirixiron estes días. Nós tivemos a sorte de ter unha conversa con representantes da asociación destes traballadores, non? Que, bueno, non son poucos, son 144 persoas na provincia de Ourense que están traballando aí, bueno, en moitos cometidos, pero como o primeiro frente de acción cando hai unha emerxencia destas características. E son 144 persoas que están nun limbo, non? Están contratados por os concellos, pero están contratados con distintas categorías profesionais, nunha situación de certa precariedade laboral, e xa non digamos de medios, con unha... bueno, con unhas competencias un pouco diluídas tamén, non? Por tanto, é conveniente tamén ter en conta que ter eses dous corpos activados nunha situación de estabilidade é fundamental para unha resposta ante emerxencias, non? Tamén é conveniente ter claro a situación con respecto a Meteo Galicia. Nós temos Meteo Galicia que é propia da nosa, pero temos que decir que, curiosamente, Meteo Galicia non pode decretar alertas. Só hai 3 comunidades en todo o Estado español que non teñen a capacidade transferida para poder decretar niveles de alerta, por tanto dependen do que se decida a nivel estatal por parte do Estado, non? Que son Galiza, Ceuta e Melilla. E, curiosamente, dentro diso temos que recordarlle que, aínda que agora parece ser que o señor presidente da Xunta está reclamando, ou por que estuvemos vendo estes días, está reclamando as competencias de Meteo Galicia precisamente para poder decretar alertas, pois temos que recordarlle que no ano 2014, no 2021 e no 2023, a propostas do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento de Galiza, o Partido Popular opúxose a esa transferencia de competencias, non? E despois, concretamente, con respecto ao plan Emergou, que veu dado a raíz desas inundacións e que fai referencia tamén na moción do Partido Socialista, tanto a nivel de utilización de maquinaria como dos equipos xurídicos da Diputación, a creación dese comité de traballo, ese fondo de financiamento. Eu creo que sí é importante, por iso nós estamos de acordo con esta moción, en que se traballe sobre todo no tema da prevención, porque, como decía antes, os fenómenos climatolóxicos adversos e cada vez máis extremos, por desgracia, van a vir, non? E no tema da prevención hai moito que facer, por parte de todos, e non hai máis que ver como están moitos dos cauces dos nosos regatos e dos nosos ríos, cousa, por certo, competencia da Confederación Hidrográfica, non? Por tanto, nós estamos a favor tanto da moción inicial como da emenda que se incluye a posteriori por parte do Partido Socialista, pero, bueno, simplemente unha reflexión, non? Pedir que se incorpore na primeira modificación de crédito tamén podería ser incorporado para que fora xa directamente nos orzamentos que se veñan de aprobar, non? Que xa fora o máis lóxico, pero, bueno, en todo caso, por parte do Bloque Nacionalista Galego estamos de acordo. Moitas gracias. Turno para o Partido Popular. Plácido Álvarez, do Baño. Xa perdín a costumbre. Ben, deputadas e deputados, bons días. Dispor de 14 anos non debín aprender moito, que perdín hasta a costumbre de tocar aquí. Ben, pois nada, bo día a todas, como digo, ao fío do contido desta moción, permítame, en primeiro lugar, agradecer en nome do meu grupo esa especial solidaridade que lle debemos aos afectados e nas comunidades afectadas, que son moitas, bueno, moitos concellos, a logo me refiro, e quixera agradecer tamén en nome do meu grupo o esforzo especial in situ e aquí aos integrantes do Consorcio Provincial de Bombeiros, aos GES desta provincia e, por suposto, as moitísimas persoas e colectivos desta provincia, non nos podemos olvidar delas, que están axudando de forma anónima
é totalmente desinteresada na recuperación dos cuantísimos danos materiais e persoais. E agora sí que digo o dato que isto é alarmante. Nos 75 municipios de Valencia e tamén nos 2 de Castilla-La Mancha e un de Andalucía. Solo me queda decir que moito ánimo para toda esa xente, toca seguir axudándolles e non nos olvidemos pronto deles, porque igual pasa, ojalá non, como na Palma, donde moita xente sigue vivindo en casas contenedor ou vivindo dos donativos da Cruz Roxa. E iso pasa desde setembro, creo recordar, do ano 21. Dito isto, adiantolles, señora Lama, que vamos a votar a favor, como xa lle comentei en algún momento, da súa moción e das engádegas que nos acaba de presentar, aunque unha vez máis, olvídese vostedes, suelen facelo con frecuencia, da Confederación Hidrográfica do Miño-Sil e do Duero, pero tamén pintan algo nesta cuestión, como usted ben sabe. En todo caso, considero que non debemos ser oportunistas con estas propostas, aunque só sea por un mínimo respeto aos afectados, sexan de donde sexa. Pero que sí debemos ser previsores. En ese senso, anunciolles que este grupo de goberno, e por suposto o presidente desta Deputación así mo trasladou, comprométense ao seguinte. O Plan Emergou do ano 2023, ao que vostede se refire, aprobouse para dar resposta ás necesidades concretas dos concellos afectados por riadas, inundacións e desprendementos causados por as intensas choivas daquel momento, nada máis. Non fagamos, pois, eu diría que profecías máis ou menos apocalípticas, inmobilizando recursos económicos nunha partida orzamentaria, acabamos de aprobar ahora o orzamento e xa queremos modificalo no mesmo día, como digo, nunha partida orzamentaria concreta en espera de que se produza unha determinada catástrofe. Teñan a total seguridade que se produciran danos que necesiten a axuda desta Deputación, aí estaremos aprobando un plan similar ao do ano 23 co fin de cooperar cos concellos afectados. Non podía ser de outro xeito. E o faremos con medios económicos previa valoración en cada caso e na medida do posible, eso sí. Con medios materiais, pondo a súa disposición o parque de maquinaria, e tamén con medios persoais propios desta Deputación, tanto técnicos como xurídicos, brigadas de obras e servicios e ao consorcio de bombeiros ao que antes me referín. En canto á información, prevención e formación dirixida aos concellos, que xa se falaron algúns compañeiros portavoces de outros grupos, anunciolles igualmente que o compromiso do presidente e do grupo de goberno desta Deputación é claro e determinante. Fomentaremos o máximo posible a formación do personal desta Deputación e dos seus organismos dependentes, INORDE, en canto nos deixen que exista, Consorcio de Bombeiros e outros, e, por suposto, dos concellos que así o soliciten para os GES, para as agrupacións de voluntarios de protección civil e demais persoal co fin de que estén suficientemente preparados á hora de dar resposta rápida e axeitada ás incidencias deste tipo. E o faremos de xeito xa se está facendo, concursos programados dende a sección de formación desta Deputación o vindeiro ano con especial asesoramento do xefe de sección de emerxencias desta Deputación e escoitadas tamén as propostas dos concellos de máximo risco e incluso de risco medio baixo. Sin olvidar tamén os que xa comentou aquí a ponente desta, a defensora desta moción, os que xa convoca ano tras ano a Academia Galega da Seguridade Pública. En canto á elaboración dos plans de actuación contra inundacións en concellos de máximo risco e outros de risco medio baixo que aínda non dispoñan dos mesmos, tamén adquirimos hoxe, e quede claro, adquirimos hoxe, que aínda, desos todos que aínda non dispón dos mesmos, tamén adquirimos hoxe, repito, o compromiso de prestarlles axuda económica e técnica na medida das posibilidades desta Deputación. En todo caso, debo destacar, non olvidemos que cada concello no marco da súa autonomía pode destinar para tal fin fondos do plan que operou desta Deputación e tamén solicitar axudas, señora Lama, non só da Administración Autonómica, senón tamén da Administración Central, chámense confederacións hidrográficas nesta provincia, como xa dixen, a do Duero e a do Miño-Sil. Aínda así, a Deputación estará aí, sí, estará aí, non podía ser de outro xeito, para estudiar as peticións concretas de cada concello e axudar no posible a elaboración destes plans de actuación, sin olvidar que as necesidades de cada concello
son moi distintas dado que os riscos tamén son moi diferentes, de aí que haxa que valorar cada solicitude en concreto. Nada máis. Tan só desexar que nunca teñamos que activar algún plan deste tipo na nosa provincia, pero, repito, sexamos previsores, por si acaso. O cambio climático, como xa se dixo aquí, está aí e veu para quedarse. Estou de acordo, señor Puga. Moitas gracias pola súa atención. Moitas gracias. Por parte do grupo propoñente, señora Lama, ten a palabra. Sí, moitas gracias, vicepresidenta, moitas gracias a todos os grupos polo apoio decidido a esta moción, porque creo que moitas veces é mellor previr que lamentar. Como se recolle no corpo da moción, a obrigatoriedade, porque non é unha ocurrencia do Grupo Socialista, a obrigatoriedade de ter ou contar cada municipio que están en risco, dos que están recollidos no plan inungal recentemente revisado e aprobado de novo, pois, como digo, non é un invento, está aí e, polo tanto, é unha recomendación. Hai para uns concellos que é recomendable telo e para outros que é obrigatorio. Hai concellos da nosa provincia, concretamente 10, que non o teñen e que será complexo elaboralo, porque me consta que hai concellos que botan casi un ano ou 2 anos elaborando un plan deste tipo, porque ten que contemplar moitas medidas, porque ten que aportarse moitos datos que teñen que recoller de diferentes organismos. Pensamos dende o Grupo Socialista que as administracións públicas, cada unha no ámbito das súas competencias, e non quero entrar na refega política de quen é a responsabilidade de tragedias deste tipo, sobre todo co número de falecidos que están en riba da mesa, porque para eso están outros ámbitos e outros tertulianos, como le hemos escoitado hasta o aborrecemento nas tertulias diarias pola mañá, pola tarde e pola noite. Como dicía, as administracións públicas, cada unha no ámbito das súas competencias, deben tomar as medidas necesarias anticipando os feitos para protexer persoas e bens antes de que se produzan catástrofes, para poder ofrecer unha resposta axeitada e coordinada ante posibles efectos adversos que, como vemos, cada vez son máis frecuentes, devastadores e incontrolables. E Plácido, isto non é a visión apocalíptica, o gallá foran solo as miñas verbas unha visión apocalíptica. Por desgraza, non é así. E sinto moitísimo, seguramente, como todos os que estamos aquí sentados, e quero unirme tamén a eses agradecementos para todas as persoas anónimas, moitas delas, outras de corpos e forzas de seguridade que se desplazaron voluntariamente a Valencia para axudar no que fora posible. Todos recordamos outra climatoloxía, agás aqueles que, denostando a ciencia e os seus avances e progresos constatados e constatables, consideran outras hipótesis conspiranoicas sen base científica, máis ben alineadas con superpoderes de non sabemos quen. Nun tempo no que a desinformación e a fábrica de bulos están a pleno rendemento, poboando esas cabezas que están sin amoblar, os responsables de protexer a población deben contar cos instrumentos de planificación ordenados para actuar en caso de necesidade. Non escatimemos esforzos neso. Tamén quero lembrar que para os períodos de seca que nos visitan cada ano polo verán, fan que se puxeran en marcha, por exemplo, a posibilidade de facer eses plans da seca que moitos concellos da provincia me consta que os teñen aprobados e para iso habilitaronse axudas por parte da Xunta de Galicia dende o ano 2019 e 2020. Cada administración, na fase de responsabilidade que lle corresponde dende os concellos, as diputacións, o goberno autonómico, as confederacións hidrográficas tamén e o goberno central, terán que responder ante a cidadanía do que fan ou que non fan según en cada momento. De feito, a Xunta de Galicia anuncia actuacións para crear áreas de inundación controlada nas cidades e entornos urbanos, tal como dixo a conselleira do Medio Ambiente no Consello da Xunta do 18 de novembro. Ao mesmo tempo, tamén se destaca por parte do presidente da Xunta o sistema de información Merlín que temos en Galicia e que prevé con 3 días de antelación episodios de inundacións e así poder establecer unhas alertas, o cual está moi ben. Pero a todo isto das alertas temos que ter eses plans de inundacións aprobados e perfectamente artellados para dar resposta antes e previr a poboación. Por lo tanto, recórdolles que
Todo isto é un traballo inxente, necesítase recursos, o gallá non os teñamos que utilizar, como ben decía o portavoz do Partido Popular, o gallá non nos visite nunca unha dana, pero dice o refrán que moitas veces é mellor antepoñerse os feitos. Moitas gracias polo apoio e moitas gracias por poñer os medios ao dispor por parte desta Diputación, como acaban de comprometer nesta sesión plenaria. Moitas gracias, Deo. No. Bloque. Señor Puga. Sí, no, simplemente para facer tamén un recoñecemento, igual que lle fixemos a todo o persoal dos parques de bombeiros e máis os GES, facelo extensible tamén ao personal, tanto que traballa como sobre todo os voluntarios de protección civil e os servicios de prevención e extinción de incendios da Xunta, non? Todos os corpos que cando hai este tipo de feitos son os primeiros que chegan para combatilo, non? Simplemente eso. Moitas gracias por parte do Partido Popular. Gracias, presidenta. Brevemente, por suposto que se me colou o tema dos bombeiros forestais que tamén están colaborando decididamente, pois o noso agradecemento como cidadáns e esperemos que non teñan que desplazarse a outros sitios se achega ben o que están facendo por ali e que non nos necesitemos aquí tamén é outro desexo profundo. E, señor Puga, sin polemizar, que a mí non me gusta polemizar destas cousas, non? Pero con respecto ao que citou vostede de algo que supoño que lle preocupa a min tamén, porque son afectado, os novos convenios tanto do GES como do Consorcio de Bombeiros estamos en negociacións, pronto habrá que negociar o novo convenio dos GES para os vindeiros 3 anos e, bueno, non é preciso que diga que nos estamos en disposición de negociar as mellores condicións para os traballadores na medida do posible, e cando digo na medida do posible, digo na medida do posible desde o punto de vista económico e tamén desde o punto de vista xurídico, que algúns atrancos hai, e usted que é un sindicalista veterano sabe que así é. E logo, pois, esa proposta que fixo de incluso modificar xa un pouquiño despois de aprobar o orzamento, modificalo, pois como que non procede no día de hoxe. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Plácido. Para pechar ten o turno señora Lama, perdón. Nada, reiterar o que xa se dixo na primeira e na segunda intervención, agradecer o posicionamento dos grupos e penso que nesto non ten que haber ningunha diferencia, simplemente poñer os recursos a dispor por parte da Administración provincial e a solicitude que lle facemos á Xunta de Galicia. Con respecto ao que comentaba, que moitas veces nos olvidamos das confederacións hidrográficas, neste caso na provincia de Ourense, a do Miño e a do Sil, non penso que para redactar os plans de inundacións dos concellos non teñen moito que ver, aparte de aportar moitísima información, que eso sí que lle corresponde. Moitas gracias. Bueno, pois rematadas as intervencións, procedemos entonces á votación da moción. Votos a favor? Hai enmendas? Perdón? Pero sí, pero claro, pensé que... Digo, perdón, a ver, Álvaro. Bueno, entendendo que coa emenda súa, pois eso, votamos coa emenda do Partido Socialista. Votos a favor? Sí. Bueno, disculpen, que conste que non sei se é legal, pero o meu voto é a favor tamén. Bueno, pois vamos co seguinte punto do orden do día, que é, neste caso, a moción do Bloque Nacionalista Galego para a mellora de atención integral ás mulleres en situación de vulnerabilidade social en loita contra a violencia machista. Ten a palabra María. Sí. Moitas grazas, presidente. Bo día a diputadas e diputados presentes aquí e ausentes. Sí, e unha diputada ausente. O texto que presentamos para esta moción, desgraciadamente, xa o dixen nas comisións, temos que añadirlle outro nome. Falábamos de 3 persoas,
de André, Mercedes, Fadoa, e agora temos que engadir o confirmado, que xa o dixe na comisión, de Estela Blanch de Bayona. Entonces, son 4 as mulleres asesinadas neste ano por violencia machista. Pero se nos remitimos un pouquiño máis atrás, se nos remitimos un pouquiño máis atrás, vemos que nos últimos 10 anos son, desde o 2010, son 70 as víctimas por terrorismo machista. Son moitas. Xa máis de unha son moitas, xa máis de ningunha son moitas. Danos a impresión de que o 25N, que xa pasou, é unha data que nas institucións e na sociedade incluso se pasa por alto, e parece unha data marcada no calendario onde hai que reivindicar xusto nese día e non facelo no resto do ano, cando o 25N son todos os días do ano, absolutamente todos os días do ano. Nós, en no BNG, desde as institucións nas que estamos ou nas que podemos ter voz, sempre demandamos medidas para tallar a violencia machista, desde programas de visibilidade hasta programas de sensibilización para facer visible justamente esa lacra que nos mata. Pensamos que a Diputación Provincial de Ourense debería destinar máis recursos para a concesión de axudas e fomentar a igualdade de xénero. Propomos que se incremente en 50.000 euros esa dotación que hai ahora mismo para a subvención de mulleres en situación de vulnerabilidade e pase de 100.000 a 150.000. Esa é unha das peticións que vamos a facer. Porque consideramos que os recursos aportados por as administracións, tanto por a Xunta como por o Estado, non son suficientes. Queremos tamén pôr en valor o traballo que están realizando as asociacións e as entidades con perspectivas de xénero e conciencia feminista, no deseño de programas de prevención e sensibilidade, fomento de plans de igualdade, información e asistencia a víctimas de violencia machista, que leva todas esas plans que realizan a combatir a violencia machista. Isto dá como resultado achegar o discurso feminista con perspectiva de xénero a todo o territorio, especialmente no rural, do que falarei na segunda intervención. Procúrase a creación de espacios de mulleres, obradoiros, faladoiros, acompañamento sobre todo a víctimas de xénero, axilización de trámites, que é moi importante, sobre todo para as mulleres que son víctimas de violencia, e a non revictimizar a víctima. Deberíamos apostar por ese tecido asociativo e colaborar cas entidades sin ánimos de lucro e cooperativas legais co fin de desenvolver políticas de sensibilización e promoción da igualdade. Isto non sería posible sen recursos e proximidade. Por o que propomos a adopción dos seguintes acordos. Número 1. Instar o Goberno provincial a aumentar a dotación económica de partida de subvencións para proxectos de entidades sen ánimo de lucro para a atención integral a mulleres en situación de vulnerabilidade social, así como a modificación das bases para a creación dunha nova línea que dedique fondos para a prevención, sensibilización e fomento da igualdade de xénero. Xa adiantei que solicitábamos, tal e como se adiantou xa na emenda aos orzamentos, pasar de 100.000 a 150.000 euros. Segundo, instar a Xunta de Galicia a dedicar o 1% dos seus orzamentos no 2025 para loitar contra a violencia machista. E, por último, e número 3, instar ao Goberno provincial a que na vindeira Comisión de Política Social se modifiquen as axudas, así como a modificación do Comité de Avaliación das mesmas. Moitas grazas e deixarei o seguinte turno. Moitas gracias, María. Democracia. Gracias, señor presidente. Muy brevemente, estamos totalmente en contra de cualquier tipo de violencia de género y contra la violencia machista y todas estas cosas. Por eso queremos aclarar un poco que nos vamos a abstener. ¿Y por qué nos vamos a abstener? Aunque estamos totalmente de acuerdo con todo lo que plantea esta moción,
sí que es verdad que es una moción un poco, digamos, de chantaje emocional. ¿Y por qué digo eso? Porque en los acuerdos es donde no estamos de acuerdo. Instar a la Xunta a que dedique el 1%, ¿por qué el 1%? ¿Habéis hecho algún estudio? A lo mejor se necesita mucho más dinero. A lo mejor tendríamos que plantearnos gastar más dinero para evitar esa lacra. Y luego instáis a todos menos al Gobierno central. Al Gobierno central también habría que instar. Instemos a todos. Yo creo que hubiera quedado mejor pues una declaración institucional, porque todos los que estamos aquí, creo yo, todos los presentes, estamos totalmente en contra de la violencia machista. Ahora, ya te digo, y lo digo, perdóname, traía todo un escrito para explicar todas estas cosas, que es una gran desgracia, pero por favor, deberíamos de ser, es que no sé cómo decirlo, pero no utilizar a veces a víctimas para sacar un rédito político. Gracias. Gracias. Vale. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todos. O Grupo Provincial Socialista manifesta o seu compromiso para a erradicación da violencia contra as mulleres. A violencia de xénero é a representación máis extrema da desigualdade que existe entre homes e mulleres. Unha violencia estrutural que supón un atentado contra os dereitos humanos que se sucede en todos os países do mundo. A día de hoxe non existe ningunha sociedade no mundo libre de violencia de xénero. A violencia de xénero foi invisibilizada e silenciada durante moito tempo, atrapando a miles e miles de mulleres. Era un espazo que pertenecía ao ámbito privado das familias. A loita por convertir a violencia de xénero nun problema social e do Estado foi ardua e extensa. Unha loita na que as asociacións feministas desempeñaron un papel fundamental ata que a Lei Integral de Violencia de Xénero se fixo realidade. Unha lei pioneira con medidas de prevención, sensibilización, protección e reparación para as vítimas. Pasaron xa 20 anos desta lei e temos que seguir a traballar para todas elas, ningún paso atrás. Seguiremos traballando para construir unha sociedade na que ningunha muller, nena ou neno sexa tratado como mercadoría. Temos que avanzar cara a unha sociedade igualitaria e libre de violencia. Quedan moitas cousas por facer, pero hai que seguir camiñando por todas as mulleres vivas e as asesinadas. Todas e todos temos que ser conscientes da gravidade e da intensidade da violencia de xénero, porque as cifras son un atentado contra a vida, a liberdade e a dignidade de milleiros de mulleres, dos seus fillos e fillas, a quenes temos a obriga de protexer, axudar e acompañar para que poidan romper coa violencia que amedranta as súas vidas. Mulleres, rapaces e rapazas, a quenes debemos lanzar unha mensaxe unánime para decirlle que estamos ao seu carón e que lle tenderemos unha man para que refagan as súas vidas con liberdade e paz. Unha man amiga, firme, unha man que non xudgue, que non cuestione, que non dubide. Estamos diante dunha moción que non deberíamos debatir porque non debería existir a violencia machista. Temos que traballar todos xuntos para que as cifras da violencia machista sexa cero e como non podía ser de outra forma, o noso voto vai ser a favor. Moitas gracias. Teresa. Grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Bueno, quero destacar, como non podía ser de outro xeito, que nós dentro do Grupo de Goberno da Deputación Provincial temos un compromiso claro, firme e determinante na loita contra a violencia de xénero. É por iso que tamén entendemos que un dos mellores xeitos de atacar a violencia de xénero é traballar na sensibilización, na promoción e na prevención dises signos de violencia. Quero destacar que, dende o punto normativo, esta Deputación Provincial temos feito xa, donde este ano que está rematando, varios programas nos que se incluyen como conditio sine qua non para a concesión, son programas de ámbito social, léase programa de SAP básico ou véxase programa de Ben Ourense, Servicios Complementarios de Atención á Infancia, donde se di expresamente que as obrigas das entidades locais destinatarias destes fondos deberán levar a cabo accións e actuacións de sensibilización, promoción da igualdade e prevención da violencia. Especifica así mesmo que serán obradoiros impartidos por profesionais e que serán destinados e adecuados ao público que vai destinado.
Cabe destacar tamén no marco normativo o segundo plan de igualdade desta Diputación Provincial que todas e todos vostedes coñecen, donde hai debidamente recoñecido todos os modalidades e bases de prevención. Asimismo, desde o punto de vista de sensibilización, temos levado a cabo varias campañas, entre elas traballos directos cos colexios, que me parece de vital importancia, con diversos colexios da provincia, onde se levaron a cabo obradoiros, que vostede mencionaba tamén fai un pouco, obradoiros de igualdade e de visibilización cas menores e cos menores de cales son os signos de violencia. E con distintos alumnos, decía, de todos os colexios. Tanto é así que a exposición que lles convido a visitar, que temos no Marcos Valcárcel, con o noso lema de 16 días de campaña contra a violencia de xénero, está baseada nunha exposición na que participaron todos os colexios da provincia o ano pasado e que merece a pena vela porque se identifica claramente desde os menores como se distinguen os signos de violencia. Asimismo, temos feito campañas o Emprendou Femenino, que se fai todos os meses, facelo mes a mes, traballar día a día na prevención da violencia de xénero, que tamén é un recoñecemento, pero tamén é unha sensibilización en pro da igualdade. Asimismo, foi convocada xa a primeira reunión con todos os concellos da provincia, donde se trataba de fomentar, e se trata, e se sigue traballando nelo, e implantar os plans de igualdade en todos os concellos da provincia. Todos sabemos que os plans de igualdade da provincia, parte de unha normativa para o seu personal, vai dirixido ao tecido empresarial e á sociedade de todo o concello. Por lo tanto, creo que sempre se poden facer máis cousas, e nesos estamos, pero eso que quede claro. Dende o punto de vista económico que vostedes decían, o de engadir 50.000 euros máis, bueno, cabe destacar que as entidades sin ánimo de lucro a mulleres ten un orzamento de 100.000 euros que se gastaron aos 100.000, que se destinaron aos 100.000, pero que nas modificacións orzamentarias seguintes durante o exercicio 2024 gastáronse 98.462 euros. Ademais, cabe engadir que a campaña desta Diputación Provincial do 8M feminino dotou con 100.000 euros a ese programa que tamén redunda no mismo ámbito, polo que entendemos que orzamentariamente estamos moi por enriba desa cuantía. Con respecto ao punto número 2, donde instan vostedes a Xunta de Galicia a dedicar o 1% dos orzamentos, bueno, creo que non ten sentido, porque visto o ditamen da propia Xunta de Galicia, e tamén tendo en conta os distintos aspectos, tanto na prevención, promoción, eliminación e sensibilización, o orzamento da Xunta de Galicia que se vai a destinar no próximo ano son casi 60 millóns de euros, o que supón máis dun 2% do orzamento global da Xunta de Galicia para o ano 2025. Por lo tanto, estamos por enriba do 2%, queda claro que está superado o 1% que vostedes nos instan. E logo, instar ao Goberno provincial a que na vindeira Comisión de Política Social se modifiquen as axudas, así como a modificación do Comité de Avaliación. Bueno, de cara á próxima Comisión de Políticas Sociais é un pouco prematuro e por deducción dos outros dous tampouco tería sentido. Moitas grazas. Moitas gracias. Vamos ao segundo turno. María. Moitas grazas. Contéstolle a DO no tema de utilizar políticamente, no, está aí. Ustedes, nós non utilizamos políticamente nada. A parte sería hasta obsceno utilizar a violencia machista como unha ferramenta política. Pode estar tranquilo que non é así. E dou por feito que todos estamos en contra da violencia machista. A forma é a diferencia é a forma de demostralo, ou as medidas que queiramos tomar, nada máis. En cuanto ao Partido Popular, dona Marta, vou utilizar unha frase que lle gusta moito a usted. Ten acritude. Ten acritude, pero neste caso, sempre que falamos da Xunta de Galiza, vostedes utilizan el no. Eso
bueno, pois é así un pouco simbólico, el 1% contra, explícitamente contra a violencia machista. Vale, pero estas son cousas menores. Permítame que me tome unha liberdade de falar, aínda que non está metido explícitamente na moción, de dedicarlle un tempo ás mulleres do rural. Cando preparaba esta moción, lembrei cal foi o meu primeiro contacto ca violencia de xénero. E voulles asegurar que fai moitos anos, cando eu era unha nena, aínda que naquel momento non sabía que era violencia de xénero. Cando unha muller, eu viví nunha aldea durante os primeiros anos, e unha muller, unha moza naquel momento, foi atacada por un grupo de homes, simplemente les na aldea decían que lle bateran, porque fora a feira no burro. Ese foi o meu primeiro recordo. Eu non sabía o que era violencia, nin tan siquiera que aquelo podía ser violencia de xénero. E posiblemente houve máis que unha malleira, como decían na aldea, e decían que era porque fora solo no burro. Non era esa a razón. Unha muller sola dá igual a donde vaya, e pode ir sola no burro, andando, en taxi, ou donde lle dé a gana. Pero a miña lembranza daquela muller, e repito que había con os ollos de nena, era un corpo magullado, na maior parte de color morado. Pouco despois, pensando, e cos anos, deime conta que aquelo era violencia de xénero e posiblemente, a parte da malleira que sí que houbo, posiblemente houbera unha agresión sexual que se tapou. Claramente. Entonces, a violencia contra as mulleres en contextos rurais é complexa e incrementa potencialmente as adversidades. Estas mulleres atópanse en situacións de vulnerabilidade, entendida no illamento social en relación aos servicios públicos de asistencia, seguranza xurídica e de saúde. O acceso aos medios de comunicación, como os de telefonía móvil e internet, a distancia entre a veciñanza, amizades ou familiares, a dificultade de acceso por medios de transporte, sexa público ou privado, son barreiras que impiden a busca de apoio e asistencia en casos de violencia. Outras variables cas que nos atopamos son a non participación das decisións na administración da propiedade, o trato e o manexo da terra, a desvalorización do seu traballo, dependencia financeira, privación e control de liberdade, xornada de traballo intensas, falta de acceso á financiación pública e servicios de saúde e seguranza. Estas violencias son potenciadas polo propio contexto rural, de xénero, aspectos culturais e xeracionais que naturalizan e banalizan a través dos elementos como a subordinación, a resignación, a culpa, o medo, a vergoña. As mulleres son sistemáticamente silenciadas e invisibilizadas de diante da opresión e violencia na que viven. Así mesmo, o silenciamento tamén ocorre por falta de análisis específicos no contexto rural e até mesmo a non diferenciar entre o rural e o urbano no rexistro de datos, imposibilitando obter datos concretos e limitando a discusión e, consecuentemente, a creación e fortalecemento de políticas públicas para as mulleres dos contextos rurais, minando a súa integridade, saúde, seguranza e benestar. Aquelas que conviven en contextos rurais conviven con desigualdades engadidas, específicas a maior condición de xénero. Como antes noveábamos a dependencia económica, as longas distancias ante a cidade, aínda que parece que estamos todos a 20 kilómetros. Para o acceso aos servicios de saúde ou seguranza, as alternativas para sair da casa, por falta de transporte público no medio rural, por non ter coche ou por non saber dirixir e depender do seu propio agresor para se dirixir á cidade, a falta de capacitación dos profesionais para lidiaren con cuestións relacionadas ca violencia, ou mesmo o illamento xeográfico que diminúe a convivencia con amigas, familiares ou parentes son algúns dos elementos constitutivos de permanencia das mulleres en situacións de violencia. A violencia contra as mulleres rurais precisa ser máis estudiada, discutida e afrontada. O enfrontamento da violencia contra as mulleres que se viven en contextos rurais precisa de políticas públicas
conscientes desta realidade e encamiñadas a atender as súas necesidades específicas. Ter espacios comunitarios onde as mulleres poidan levar a cabo os seus problemas, conversar en seguranza, recibir apoio e información, ben como iniciativas que asilicen na busca de xeración de encaixe, colaborando para a súa autonomía financiera, investimento en políticas públicas relativas ao enfrontamento da violencia contra as mulleres que viven en contextos rurais para que poidan exercer libremente a súa cidadanía e dereitos sociais seguen sendo protagonistas na nosa vida. Esta é unha situación que, aínda que parezca absurda e non real, asegúrolle aos diputadas e diputados que estamos aquí que é totalmente real e que sirva como homenaxe a aquela persona que en aquel momento a mí me pareceu unha muller simplemente que se atopara con os homes malos e realmente era violencia de xénero. Moitas gracias. Moitas gracias. De O toca, porque é segundo turno, non? Segundo turno de O. Perdón, PSOE. Bos días de novo. Vale, Nos, todas as axudas son poucas para chegar a cifra de cero violencia de xénero, porque nunca debería existir. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Segundo turno, Teresa. Moitas grazas. Ben, non negando a maior, todos queremos cero violencia de xénero, por suposto que sí, eso sabémoslo todo. Eu quería facer un pouco unha defensa do rural, porque aparte de pertenecer ao grupo de goberno desta Diputación Provincial, levo 21 anos sendo alcaldesa dun concello rural, os programas e o traballo directo, porque entendemos que tamén os concellos son un xeito máis directo e máis preto da ciudadanía, invítolles a participar niles. Recentemente, por poñer outro exemplo, estuvemos en Monterrey no Día da Muller Rural con FEMURO, que, como saben, é unha asociación que colabora esta Diputación Provincial, pertenecen a ela 63 asociacións de toda a provincia e era un exemplo de igualdade a localidade inteira. Entón, non sei a que rural se refire vostede, pero nós tamén teño que dicir que no meu concello estamos co cuarto plan de igualdade e incidindo no que comentei fai un momento, a implantación dos plans de igualdade nos concellos son o mellor xeito de fomentar, de traballar por a igualdade e de chegar a toda a sociedade, tecido empresarial a través dos propios plans e das asociacións e os concellos directamente. Por lo tanto, non me gustaría que se estigmatizara unha vez máis o rural como símbolo do maior índice de violencia de xénero, porque nos concellos que coñezco son bastantes, non o vexo. Inda así, mantémonos unidos no obxectivo cero violencia de xénero, como non podía ser de outro xeito. Polo que comentaba con respecto á Xunta de Galicia, estamos de acordo na súa moción e no que todos dicimos que o mellor xeito de atallar a violencia é a prevención. Logo, as campañas de sensibilización, prevención e os diversos centros que ten a Xunta de Galicia neste sentido, claro que suman no orzamento, e falamos dun 2% de orzamentos. Entón, sí, orzamentos sí, é todo mellorable, pero tamén cabe distinguir con respecto á Deputación Provincial que hai competencias esenciais propias e outras a que non chegamos. Levamos coitando toda a mañán que todos pedides máis en cuestión orzamentaria. Bueno, pois hai que adaptarse á realidade, lamentablemente, neste sentido. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno de Peche. Bueno, nada, agradecer simplemente o apoio para quen apoie. Estamos convencidos de que temos efectivamente violencia cero, temos que chegar a eso e aseguro que falo dun rural que coñezo e non é unha realidade inventada, digo yo de verdade, non é unha realidade inventada e ao mellor o seu concello é unha illa no deserto, espero que non, pero non é unha realidade inventada. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Eu creo que simplemente para matizar, porque para que non se entenda mal, evidentemente creo que estamos todos de acordo. Xa sobra decilo, e creo que todos facemos canto podemos, e seguramente é insuficiente, pero temos que facelo, e por tanto que se entenda que o que aquí
se vota ahora mismo é concretamente contra estes acordos concretos que se plantexan aquí, evidentemente, non contra por a explicación que se fixo, porque entendemos que o que se pide na subvención no primeiro punto, que son 100.000, nós damoslle 95.000 xa, e vamos seguir aumentando, evidentemente, as entidades, cor cual, e tamén o programa no da Xunta de Galicia creo que xa quedou explicado que se cumplía, non porque sea a Xunta de Galicia, senón porque se cumplía, e no terceiro punto porque efectivamente entendemos que é precipitado que non nos cerramos o cambio, creo que quede explicado porque logo se di que votaron en contra dunha moción para a igualdade e demais, e creo que hai que explicar claramente os acordos. Bueno, dito isto, vamos a votar logo, non? Venga, a favor? En contra con estes términos? E entendo que democracia é abstención. Vale. Ben. Bueno, pues vamos a casi pechar o tema. Quédanos asuntos de urxencia, non hai ningún. Comunicación de presidencia. Entramos con rogos e preguntas, vale? Eu teño aquí por orden, como a mí me dá igual contestarlle como ustedes vexan, eu teño por orden, se lles parece. Primeiro teño aquí os do PSOE, que van unha serie de escritos diferentes, e despois teño todos do bloque. A mí dá igual contestarlle por un orden que por outro, vale? Empezamos logo por os do PSOE. Vale. O primeiro é, Diego, cales foron as... Bueno, xa les ou que cales foron as accións da parte do goberno tal. Sí, señor presidente, tamén vou facer un rogo, non sei se aproveitar xa o turno para non volver a intervir despois ou... Sí. Nada, o rogo é, como todos saben, chegou unha proposta para unha moción por parte da plataforma ProCap, que é a plataforma que fai o seguimento da situación do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade, e o noso rogo é recuperar ese consenso que había previamente por parte de todos os grupos que estamos aquí representados e poder chegar a un acordo de cara a vindeiro pleno cunha moción conxunta para ver como podemos revertir esta situación que está afectando moito ás familias e que ten desplazada tamén a usuarios e que o gallá se cumplan os desexos que naquel momento tiñamos. A pregunta que traíamos por escrito é a seguinte, xa cambiando de tema. No mes de abril do ano pasado, 2023, a Corporación Provincial aprobou por unanimidade en pleno os seguintes puntos de acordo. Vou ler o primeiro solo porque non ten sentido os outros, porque o primeiro é que falamos da competencia neste caso que podía ter a Deputación. O Pleno da Deputación Provincial de Ourense insta ao Goberno Provincial a aprobar axudas económicas mediante a fórmula legal que mellor aconsellen os técnicos destinadas ás familias de nenos e nenas residentes de Ourense, afectados ou afectadas por enfermidades oncolóxicas que se ven obrigadas a desplazarse a outras provincias para que os seus pequenos e pequenas sobrevivan. Xa me paso e digo, cales foron as accións que se levaron a cabo por parte do Goberno Provincial para cumprir cos acordos aprobados. Quero recordar que en estes momentos é unha asociación que se chama Vicos de Papela que está prestando servicio a toda esa xente que se despraza, neste caso a Vigo, para recibir este servicio e que no seu momento nós deixamos en aberto o tipo de colaboración que ben podía ser que a asociación ou de forma directa cas familias e que, por desgracia, todos coñecemos no noso entorno ou preto, persoas que tuveron que ser auxiliadas por eles porque a situación é bastante mala de ter que deixar incluso o traballo para poder asistir a sesións co neno ou ca nena ali en Vigo. Por lo tanto, esta é a pregunta, entendendo que bueno, a ver que pasou con esta moción, nada máis. Vale, pois empezo por o final, efectivamente, a parte das xestións xerais, eu desde que ocupamos a presidencia non tuvemos ninguna petición concreta ou específica sobre este tempo, hasta que, efectivamente, nestes días recibimos e puxémonos en contacto que a entidade está Vicos de Papel, efectivamente entidade de referencia ao apoiar familias con nenos oncolóxicos, que recibiremos nas próximas semanas, se non teño mal entendido, e por suposto que atenderemos, analizaremos e atenderemos na medida do posible, además traeremos, como sempre, aquí o tema, porque será obxecto como de modificación, como sempre, por tanto, pues atenderemos as peticións que temos, temos la pendiente, vale? Para a semana que ven. Gracias. Siguiente a doña Elvira Lama, a de Sí, Tobar. Teño dúas, unha registrada antes que a outra. No, igual, esta.
No, é a de... é igual. No, eu puña que queira, andame igual. A primeira que se registrou foi a de Carlos Casares, do Museo de Carlos Casares. Sí, venga, pois veña. No ano 23 o Concello de Xinzo mercou un inmoble na Rúa Constitución mediante unha subvención nominativa desta Diputación Provincial por importe de 60.000 euros, coa finalidade de rehabilitalo e destinalo a finalidade cultural que consta nese acordo de compraventa, para uso e disfrute de todos os veciños e veciñas, creando o Museo de Carlos Casares e un punto de información turística. No mes de setembro do ano 24, o presidente da Fundación Carlos Casares, Javier Casares Mouriño, e o administrador, o seu fillo Jacan, mantiveron unha xuntanza con vostede, presidente. Na reunión, ambas partes acordaron que a sede da Fundación debería de estar en Xinzo de Limia, tal como se había proposto no ano 22, previa adquisición do inmoble referido. En vista da boa disposición das partes e do compromiso público de vostede, presidente, desde logo que na Deputación brindaremos o total apoio dentro das nosas posibilidades para que a Fundación Carlos Casares acade a súa sede en Xinzo. Sería algo altamente beneficioso para a cultura da provincia e de toda Galicia. Estaríamos moi orgullosos de que a Fundación tivese o seu aposento definitivo no lugar máis axeitado para as súas actividades. Ante esta boa disposición e sintonía, o Grupo Municipal Socialista no Concello de Xinzo registramos unha solicitude para que se enviara a memoria actualizada para a rehabilitación do inmoble referido para dedicalo ao futuro Museo de Carlos Casares ante esta Diputación, solicitando o importe necesario e suficiente para poder realizar as actuacións de acondicionamento. Formulo as preguntas. Solicitou o Concello de Xinzo financiamento para levar a cabo a mencionada obra de rehabilitación da Casa Mercada con fondos desta Diputación para destinala ao futuro Museo de Carlos Casares, e a segunda, de ser así, solicitamos copia da memoria da documentación registrada por parte do Concello de Xinzo. Gracias. Vamos a ver, efectivamente, corroborar todo dito por vostede. Recibimos a Fundación Carlos Casares e, bueno, pues donde se me indicou efectivamente toda a labor que están facendo a cabo. Ademais é unha persoa señeira e unha autora absolutamente entrañable, non? E, por lo tanto, pues, a mellor disposición. Efectivamente, eu lle dixen que falaran cos do Concello de Xinzo para que nos determinaran cales son as necesidades, porque a titularidade do inmoble corresponde a iles. E, polo tanto, quedaron neso. E eu ata agora, salvo error ou omisión, eu agora toda hora, non nos costa todavía a solicitude. Vale, por tanto, non lle podo dar conta. Pero, por suposto, que estamos na mellor disposición de que non la din e despois decidir entre todos en que medida podemos axudar á Fundación. Moi ben, Sí. moitas gracias. Nada, A seguinte. segunda, sí. Disculpe. No pleno do 17 de decembro do 21 aprobamos por unanimidade a moción sobre a solicitude do Día das Letras Galegas do ano 23 para Antón Tobar Bobillo, coa seguinte redacción. A primeira era instar a Diputación a solicitar da Real Academia Galega que se lle dedicara o Día das Letras do ano 23 a Antón Tobar Bobillo. A segunda, instar ao Goberno da Diputación Provincial a que dé difusión a través de todos os medios de comunicación que conta a esa candidatura. E a terceira, instar a Diputación Provincial de Ourense a que leva a cabo os trámites necesarios conxuntamente coa Xunta de Galicia e o Concello de Reirí de Veiga ante os herdeiros para crear o Museo de Antón Tobar na súa Casa da Pereira. Con posterioridade, tivemos coñecemento da visita de unha técnica de urbanismo desta Diputación Provincial á Casa Familiar de Antón Tobar na Pereira. Aclarolles que, a parte dos herdeiros, donan gratuitamente á institución ese inmoble. Para facer esa técnica foi a facer un informe sobre o estado do inmoble, motivo polo cal esta diputada no pleno último do 27 de abril do ano 23 facía unha pregunta in voce ao presidente Manuel Baltar do seguinte teor literal, tal como consta na acta do mencionado pleno provincial. En setembro do ano 21 aprobamos esa moción para pedir para Tobar o Día das Letras e para formalizar a cesión da casa natal de Antón Tobar para convertela no museo dese insigne escritor limiao. Pregunta. Naquel intre, como está o expediente para formalizar a cesión da casa natal? O señor presidente di que conseguirá
a información e responderá por escrito. Do anteriormente exposto non tivemos nin resposta nin ningún tipo de documentación, motivo polo cal preguntamos e solicitamos. Mantén o presidente actual o compromiso adquirido polo anterior coa familia de Tobar que cede gratuitamente o inmoble para convertelo en museo e residencia literaria? E segundo, solicitamos copia do informe de urbanismo redactado sobre o estado da casa familiar de Tobar e a súa idoneidade para convertela en museo e residencia literaria. Moitas gracias. En relación con isto, toda a parte primeira relativa ao Día Galego do 23 evidentemente está superado, e respecto ao da cesión, aquí non atopamos ningún antecedente deste tema. Non obstante, a semana pasada, ou hai 2 semanas, un herdeiro, eu non me acordo agora como é o nome, pero eu que é xornalista, Domingo, solicitou unha entrevista, estamos pendentes de darlle datos, e por lo tanto, ou sea, de darlle data, perdón, e por lo tanto escoitaremos eso, e por suposto que sí, que mantemos a idea de axudar no que se pode, nas nosas posibilidades, non hai ningún cambio nese sentido, vale? Por o PSOE non tivo ninguna máis, pasamos ás do bloque. Veña. Bo día de novo. Como xa se fixo referencia aquí ao convenio de GES, que estaba a piques de renovarse, non me vou estender moito, porque é unha exposición de motivos un pouco longa. Pero sí que é certo que pensamos que tal e como está ahora mesmo o convenio, esa calidade de supramunicipal está perdida, posto que os traballadores, esos 144 traballadores de os GES, son contratados directamente por os concellos, forman parte do personal dos concellos. Entón, a imposibilidade de actuar nos outros concellos se manifesta. Esa é unha das problemáticas que a nós nos plantean os traballadores, que o meu compañeiro Puga xa foi adiantando, e entón as preguntas en relación a este convenio e a este grupo de traballadores son as seguintes. Vaise dar continuidade ao convenio de xeito automático sen ter en conta que os traballadores e as traballadoras do GES son traballadores que pertenecen a un concello determinado e, polo tanto, non poden realizar traballos fora dos seus propios concellos, perdendo a condición de grupo supramunicipal? Esa é a primeira pregunta. Segunda pregunta. Teránse en conta a petición dos integrantes dos grupos de traballo cara a mellorar a súa situación laboral e a súa seguridade personal? Nesto está o que comentaba Plácido, comentaba Puga, formación, seguridade en canto aos seus EPIs, que botan moito de menos, e, como dixen, a formación. E, por último, está o tanto a Comisión de Seguimento, que está reflectida neste convenio, da problemática que rodea os GES, e se así, que tipo de medidas se tomarán para mellorar o funcionamento destes grupos? Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Vamos a ver, primeiro, como sempre, eu creo que convén facer un pouco de orixen, de explicación sobre o orixen dos GES, porque ao mellor nos confundimos e queremos chegar a conclusións que non existen. Os GES, perdone que ao mellor lle fale con esta contundencia ou con este conocemento por o feito de ser director xeral de emerxencias durante 4 anos, non? Os GES foi fixéronse unha selección temporal. Era para salvar os antigos Grumir. Unha selección temporal. Bueno. E con esa condición entraron, non cunha selección definida para procesos definitivos, ni nada. Entraron como unha selección temporal, entraron para concellos. Tamén convén aquí, antes de continuar co tema laboral, convén acreditar que non ten que ver a dependencia dun concello, neste caso, ca posibilidade, dado o convenio que está suscrito e por o que perciben os concellos diñeiro de outras administracións, neste caso señaladamente da Xunta e desta Diputación, porque os que menos poñen son os concellos, ou poñemos, eu teño un GES como alcalde, e por tanto coñezo, non? E os que menos poñemos dentro das escasas posibilidades somos os concellos titulares, xa que é a Xunta de Galicia e esta Diputación, que adianto, é a Diputación que maior porcentaxe pon nos GES, e é a Diputación que permitiu completar o mapa de emerxencias dos GES, a única que a toda hora
permitiu completar o mapa de emerxencias con dos GES. Isto estando xa de director xeral. Outras negáronse a subir o porcentaxe de aprobación con bastante maior presuposto, negáronse a aumentalo e teñen grupos de emerxencia municipal sin constituir e non cubren todo o seu núcleo. Por lo tanto, aquí podemos falar non por min no ámbito da Diputación, senón por os antecesores, por todos os que formaron parte desta institución, que se hai unha institución, hai unha Diputación que fai unha aposta máis forte por grupos de emerxencias, é esta Diputación. Dito isto, efectivamente, claro que nos interesa as súas mellores condicións. De feito, os GES primeiro foron insisto, estaban seleccionados para unha condición temporal, logo pasaron a indefinidos e agora todos, eu mismo, permítame que lle fale como alcalde, estamos están estabilizados e quedan xa ca condición de laborais fixos, e, por tanto, a precariedade laboral rematou. Vale? Rematou. E creo que nunhas condicións bastante favorables, porque, insisto, habían sido seleccionados para uns contratos temporales. E unha vez dito isto, por lo tanto, as súas condicións, claro que nos interesa, estamos completamente de acordo. Aquí eu creo que precisamente esa situación que hai de grupos locales que prestan servicios supramunicipais, etc., o que nos leva a ir debemos ir da mau de toda Galicia, efectivamente. E entonces, nos sucesivos convenios, eu tamén fui testigo de algunhas reunións, nos sucesivos convenios fóronse clarificando funcións e unificando retribucións, e desde logo tamén hai unha importante dotación de material que neste caso fundamentalmente corre a cargo da Xunta de Galicia, porque é quen ten a capacidade, non? Que nos foi dotando desa capacidade. E tamén lle podo dicir outra cousa. Os GES de Galicia, xunto co personal de emerxencias de Galicia, iso demostraron nas últimas intervencións en este caso en Valencia, son dos mellores formados, xa que a Academia Galega de Seguridade da Estrada, a que eu tuve a honra de dirixir 4 anos, pois é das que mellor funcionan e lle dan ese estado. Con todo, por tanto, debemos nós vamos da man de todos, dende logo por a Diputación de Ourense en canto ás condicións laborais, en canto á aportación, neste caso, ademais, está o meu compañeiro Plácido, que neste momento, que peleou, me consta que peleou moitísimo cando estaba como diputado, sigue como diputado de emergencias, pero en aquel momento estaba de outras cousas, pero viña a reunións e foi, entre outras cousas, o que aceptamos a completar o mapa dos GES, completar os GES que había de 8 pasalos a 12, os únicos que pasamos a 12, e completar a formación completar, por suposto, a maior aportación. E, por tanto, creo que aquí temos os deberes ampliamente feitos como Diputación. Queremos esa continuidade, por suposto, a mellora das súas condicións, da súa seguridade, por suposto, laboral e profesional, a precariedade creo que xa remito, e nós, dende logo, vamos no marco desa comisión aprobar o que ali salga, e dende logo, xa digo, creo que estamos en condicións ventaxosas respecto como administración para cumplir como os demais, vale? Por lo tanto, isto agora é o que se decida entre as 4 diputacións a Xunta e a Xunta de Galicia. Unha aclaración, simplemente. Sí, dígame. Nos transmitimos, eu lime o convenio completo, coñezo o convenio, no que podo coñecelo, porque é unha reivindicación que nos chegou esta última semana, e me molestei en lerme o convenio e escoitar os traballadores. Nos creemos que os convenios deste tipo son ventaxosos, e realmente creo que os concellos están sufrindo unha perda económica con respecto aos GES, porque non é ese 7,5% que deberían aportar, creo que aportan moito máis. En nada estamos cuestionando convenios, senón transmitindo unhas reivindicacións que nos chegan dos traballadores, que pensamos que son xustas e que pensamos que hai que atendelas. Non criticamos o convenio nin a creación dos GES, que quede claro, vale? Gracias. Non tomo a crítica ao convenio, non, eu simplemente poño en valor o que, neste caso, xa se digo, o esforzo que se fixo desde esta Diputación, non por Gañer Fala, que iso é anterior,
Non por quen lles fala, eu non critico o convenio para nada, non entendí como unha crítica ao convenio. Eu creo que temos todos dereito legítimo a mellorar e, por suposto, evidentemente, nós apoyaremos o que ocurra. Que ocurre? A ver, temos que ter tamén moi claro a situación que se plantexa, curiosamente, para facer unha reflexión. As competencias en materia de emerxencia corresponden aos concellos de máis de 20.000 habitantes de prestación directa por o que reciben fondos do Estado, e aí, evidentemente, xa non hai nada que decir, porque reciben fondos igual que cos pequenos recibimos X de transferencias corrientes e les reciben X máis Y porque teñen a competencia, entre outras, en materia de emerxencias. En materia de emerxencias, os de menos de 20.000, que aquí somos todos, menos a capital, pois a competencia municipal, curiosamente, Lei de Bases de Réxime Local. Claro, lóxicamente ca correspondiente cooperación por parte das diputacións, porque senón... Entón, a alternativa cal é? Pois que se non se mete a fondo a Diputación, a botar unha mao, e a Xunta de Galicia, que financia máis do 50%, efectivamente, dunha competencia que sí que neste caso é impropia, financia máis do 50%, estaríamos recaendo no propio Concello que non o podría asumir e por defecto, enteiramente na Diputación. E claro, unha Diputación como esta teríalle que dar servicios a todo o mundo pagando prácticamente o 100% en materia por a cooperación, cando é a que menos, con Lugo a que menos ten. E, por exemplo, Coruña e outros que teñen un montón de concellos de máis de 20.000 habitantes, pois xa estarían excluídos. Pero, bueno, a situación é aquí e, desde logo, por nós seguiremos a tradición de que se fixo sempre nesta casa, por nós se algo queremos, creo que todo o mundo queremos, eu estou moi orgulloso da nivel de seguridade que ten Ourense, mellorable como a todo o mundo, pero podo dicir que temos os parques de bombeiros, temos os GES todos desplegados e todos completos, temos unha boa dotación de material, temos unha boa formación e somos das provincias da provincia que de 92 concellos ten 67 agrupacións de voluntarios de protección civil. En proporción non hai nada parecido en ninguna outra provincia por o que todos debemos estar orgullosos, nadie en particular, pero todos en xeral. E por suposto que melloraremos esa situación. Gracias. Sí. Por cal vai? Pois teño outras dúas. No, agora xa temos 5 seguidas. Sí, estas 5, vale, venga. Bueno, relacionado un pouco con isto, ainda que cuestión distinta, non? Parece ser que a idea era chegar a un acordo cos parques comarcais, coas persoas que forman parte desos parques pronto, a finais deste mes. Entón, bueno, a pregunta que facemos é se desas negociacións xa se está incluindo nesta partida económica que se ven de aprobar nos orzamentos de hoxe a subida salarial que se está negociando nesa renovación ou nese novo convenio cos traballadores dos parques. Bueno, a partida incluiríase en caso de que se firmase o convenio, o acordo todavía non está firmado o acordo, de acordo? Non está firmado e tería un carácter retroactivo que habrá que ver, evidentemente, pero é vontade de que se chegue ao acordo incluíla, por suposto. A segunda, trasladou o señor presidente da Diputación cando fixo a súa presentación, o esbozo, vamos, no Parlamento de Galiza, de que se iban a invertir 3,5 millóns de euros na instalación do parque acuático de Pereiro de Aguiar. Bueno, eso motivou que desde o noso grupo provincial pedíramos o suposto convenio que había entre a Xunta de Galiza e a Deputación, e o que se nos trasladou na resposta pois é que tal convenio non existe, que simplemente era un acordo, non? Entón, en base a eso, pois as preguntas que facemos é en base a que tipo de acordo se produce ese investimento compartido e que xestión vai a ter a posteriori, porque iso condiciona a seguinte pregunta, e é si vai ter un custe económico para as arcas provinciais o mantemento dese parque acuático. E a terceira pregunta, en que partida ou partidas foron dotados estes fondos que se anunciou por parte do señor presidente no Parlamento de Galicia, si serán dotados tamén no ano 2025, inda que sabemos que hai unha modificación de crédito, dúas, mellor dito, neste ano, que dá a impresión de que son as que se destinan a esos fins, pero por si non lo pode aclarar. Sí, efectivamente, eu expliquei xa ali ao seu compañeiro
no Parlamento, porque eu creo que hai moitas veces, non sei, se un descoñecemento ou afán de confundir, non? Ali se criticaba que a Xunta de Galicia, se me criticaba a min que a Xunta de Galicia non levaba nos seus orzamentos, a min, que a Xunta de Galicia non levaba nos seus orzamentos ninguna partida para o parque acuático. E xamonlle que non. Hai un convenio de colaboración, un acordo, un protocolo de colaboración do ano 21, se non recordo mal, non? Sí, do ano 21, efectivamente. Nesa un convenio de instalacións deportivas, no que incluyese isto, no que se confinancian as instalacións deportivas o 50%, non solamente o parque acuático, decidiuse incluir naquele ano, eu non entro en por qué ou por que non, decidiuse incluir naquele ano esa inversión por parte da Xunta de Galicia e a Diputación, afecta a outras cousas. E efectivamente a Xunta de Galicia cumpliu, en base a isto, o 50% da obra é financiada por a Diputación, por a Xunta, e ao 50% por a Diputación, entendendo que se trata dunha actuación estratégica en materia, neste caso, de ocio, turismo, deporte. En base a eso, efectivamente, a Xunta de Galicia, titular dos terreos e titular da instalación, fixo a súa inversión dunha maneira xa importante, que xa supera os 7 millóns de euros, e ata ahora a Diputación de Ourense non aportou nada, porque queda unha parte e agora vais a facer ao revés. Agora, esa parte que queda, que son 3,5, 3,7 millóns de euros en principio, iría contra ese protocolo de colaboración e contra un convenio que estamos redactando, ultimando, está ultimando a súa tramitación en base a isto, a súa tramitación por parte da Xunta de Galicia. Nós, cas previsións orzamentarias que había e coas modificacións que fixemos, estamos a condición de aportar eses 3,5 millóns de euros, 3,7 millóns de euros, para rematar as 3 fases que faltan, que importan esa cantidad. De acordo? E, por tanto, espero que lóxicamente neste mes que vamos a empezar agora, se firme o convenio, está en tramitación por parte da Xunta, pendiente dunha informe da asesoría xurídica, e firmar ese convenio e nos, evidentemente, facer esa transferencia para que se poda executar. Aclarar que esa execución se vai a facer por a Xunta, porque son os seus terrenos, é a súa instalación, e o modelo de xestión, evidentemente, será tamén declarado por a Xunta. Nós facemos, evidentemente, unha aposta, porque é unha aposta estratégica. Recórdolle cos que non creían nesa instalación e que dixeron que nunca se iba a facer, e despois que, menos valoraron moitísimo. Este ano, según datos oficiais, sin estar rematado solamente na súa primeira fase, pasaron 96.500 personas por elí. Eu digo que 96.500 personas, é dicir, prácticamente 100.000, é un tercio da poboación da provincia. Eu gustaríame que me dixeran que instalación da provincia de Coruña ou da provincia por exemplo, de Pontevedra, na provincia de Coruña, con 1.200.000, sería capaz de levar 400.000 personas. E iso creo que na primeira fase está ben. Entonces, volvendo a súa contestación, estamos pendentes de firmar co convenio, en base a ese protocolo, temos a dotación orzamentaria e, por lo tanto, se firmará previsiblemente no mes de diciembre. Pero vai con cargo aos orzamentos, sí, con cargo de crédito de 2024. Sí, exactamente, a modificación do crédito, nós temos ese dinheiro. Vale, quer decir, no 2025 non se No. Vale. Depois, 96.000. 96.500. Bueno, algunha poder ir 2 veces ou 3. Bueno, é igual, son 96.500 usuarios, Sí, a mí dame igual. O caso é que aquilo estaba cheo. Seguinte pregunta. No 2020, esta Deputación Provincial gastou 233.910 euros para comprar figuras de sargadelos. Preguntámonos onde están ou que destino tiveron. Viu outro día a foto da selección de baloncesto, onde había uns tipos moi altos e un moi baixinho. Viu o regalo que tiñan. Todo eso? Sí, pois todo eso é o que estamos utilizando desde esta instalación para darlle o regalo institucional que damos a todo o mundo. Así que, hasta que se acabe, vai haber burgas para todos. Vale, perfecto. Por lo menos que se gaste, sí, está ben. Eu sinto ser pesado e reiterativo co da Marquesina de Vilanova, pero como houve un compromiso do presidente hai un par de plenos, me parece, de que, bueno, tendo en conta que aquelo é un lugar interesante, bueno, que afea moito, si ten pensado sustituirse realmente a esa Marquesina?
Bueno, como vostede sabe, a Marquesiñas é unha competencia municipal, non se instala a Diputación, inda que sea a carretera delas. Nos ofrecemos, hai dúas cousas, hai que facer unha obra e para iso se encargou a redacción dunha memoria, un anteproyecto, que para que deixar ben, pero en todo caso acórdase que fixemos na modificación que se fixo, se non recordo, en abril, habilitouse unha pequena partida para Marquesiñas e bancos que nos estaban demandando os concellos e agora terminamos un diseño que se nos fixo e vamos a darlle opción aos concellos e por suposto lle daremos opción ao Concello de Celanova para que sustituya por unha Marquesiña acorde ca nova realidade. Vale, pois na quinta vou dar opción tamén de que lle faga mesmo oferto de coles. Vale, porque aceptada. A pregunta ben referida, esta pregunta non ten tanto que ver ca Marquesina. A Marquesina, podo, si quere, despois mandar unha foto, podemos enseñar a foto, porque, bueno, sintomática do abandono deste rural. A foto, a Marquesina está de lata, latón ou que fora, de chapa, antigua, destarteladiña de todo, e como se desbrozou todo ao redor, quedaron as silvas completamente inundando a Marquesina a que fago referencia, que ven a conto da parada do autobús. O que lle pedimos á Deputación Provincial, inda que non é unha competencia directa, é como rogo que se dirixa a quen corresponda para que a parada do bus en esta estrada, non, aquí lle identificamos o punto kilométrico, é no Concello de Coles, pero a parroquia de Cales, non? Hai un movimento que se fixo de 300 e pico metros, que é onde agora para ao lado desa emblemática Marquesina, e o que pide a xente dali pois é que volva ao seu sitio original. Entonces, bueno, pois se pode facer a xestión ca Xunta de Galiza para que esa ruta, ou por lo menos que falen co Concello e cos veciños, e se todos están de acordo, que volva ao seu sitio anterior á parada do autobús. Pois nada, como rogo, por suposto que se trasladaremos ao Concello. Bueno, isto é unha cuestión que evidentemente ten que pedir o Concello, pero bueno, nós non temos ningún problema en solicitar o cambio. E do da Marquesiña, pois como dicía, así que se nos piden a nova, pois intentaremos darlle se está tan mal. Bueno, pois non hai ninguna cousa máis. Non, pois moitas gracias e bo día.